3. Economía. O anarquismo oponse ao capitalismo e á propiedade privada das ferramentas, a infraestructura e os recursos que todo o mundo require para o seu sustento. Os modelos económicos anarquistas van dende as comunidades de cazadores-recolectores e as comunas agrícolas aos complexos industriais nos que a planificación é levada a cabo polos sindicatos e a distribución organizase a través de cuotas ou unha forma limitada de moneda. Todos estes modelos están baseados no principio de traballar xuntos para satisfacer as necesidades comúns e o rechazar xerarquías de todo tipo, incluídos xefes, xerentes e a división da sociedade en categorías tales como ricos e pobres ou os propietarios e traballadores. Sin salario, cal é o incentivo para traballar? A algúns lles preocupa que se abolimos o capitalismo e o traballo asalariado nadie traballará máis. É certo que o traballo tal e como existe agora deixaría de existir para a maioría da xente, pero o traballo que é socialmente útil ofrece unha serie de incentivos ademais dos cheques de pago. En todo o caso, que me paguen por facer algo que sea menos agradable. A alienación do traballo, que é parte do capitalismo, destruye os incentivos naturais para traballar, tales como o placer de actuar libremente e satisfacción de un traballo ben feito. Cando o traballo nos pon unha posición de inferioridade, co xefe que nos supervisa e a xente rica que é dona do noso propio lugar de traballo, e non temos poder de decisión no noso traballo, se non seguir as órdenes sen pensar, pode chegar a ser terriblemente odioso e adormecedor de mente. Tamén perdemos os nosos incentivos por o traballo cando non estamos facendo algo útil para as nosas comunidades. Dos poucos traballadores que hoxe teñen a sorte de producir realmente algo que poidan ver, case todos están facendo algo que é rentable para os seus empleadores, pero que carece completamente de sentido para eles no persoal. O fordismo ou a estructuración da man de obra en cadenas de montaxe convirte as persoas en máquinas. En lugar de cultivar habilidades das que os traballadores poden estar orgullosos, resulta máis rentable dar a cada persona unha única tarea repetitiva e colocala nunha cadena de montaxe. Non é de extrañar que tantos traballadores saboteen ou rouben dende os seus lugares de traballo ou se presenten como unha arma automática e se volvan locos. Tolos. A idea de que sin salarios a xente deixaría de traballar carece de fundamento. Na liña de tempo da historia humana, os salarios son unha invención bastante recente. Sin embargo, as sociedades que existiron sen moedas ou salarios non morreron de fame só porque non se lles pagou aos traballadores. Coa abolición do traballo asalariado, só o tipo de traballo que non se pode justificar a sí mesmo como útil desaparecería. Todo o tempo e os recursos dedicados a crear toda a basura inútil na que está a nosa sociedade se está ahogando, na que a nosa sociedade se está afogando será aforrado. Pensa na cantidade de recursos de man de obra que van a publicidade, correos masivos, envases desechables, xoguetes baratos, artículos desechables, cousas que ninguén se enorgullece de facer, diseñadas para desintegrarse en pouco tempo para ter que comprar a seguinte versión. As sociedades indígenas con menos división de traballo non tiñan ningún problema en facelo sin salario, xa que as principales actividades económicas, a produción de alimentación, vivenda, roupa, ferramentas, están facilmente conectadas ao común das necesidades. En tales circunstancias, o traballo é unha actividade social necesaria e unha obligación evidente de todos os membros capaces da comunidade. E debido a que o traballo ten lugar nun entorno flexible e persoal, pode ser adaptado ás capacidades de cada individuo e non hai nada que alonxe as persoas de transformar o traballo en xogo. Arreglar a túa casa, cazar, vagar polo bosque para identificar plantas e animais, tecer, cociñar para unha festa, non son estas cousas as que a aburrida xente da clase media fai nas súas horas de ocio para olvidar, por un momento as súas repugnantes postos de traballo? As sociedades anticapitalistas cunha maior especialización económica desenvolveron unha variedade de métodos para proporcionar incentivos e distribuir os produtos de traballo dos traballadores. Os mencionados kibbutzim israelís ofrecen un exemplo dos incentivos para traballar en ausencia de salarios. Un libro que documenta a vida do traballo en un kibbutz identifica 4 motivacións principais para traballar nos equipos de traballo cooperativo que carecía de competencia individual e motivos de beneficio. A produtividade do grupo afecta ao estándar de vida de toda a comunidade, polo que existe unha presión do grupo de traballar duro. Os membros elixen onde queren traballar e obteñen a satisfacción do seu traballo. As persoas desenvolven un orgullo competitivo se a súa rama de traballo fai mellor que as outras ramas. A xente gana prestixio no traballo porque o traballo é unha asociación cultural valiosa. Como se describiu anteriormente, a caída definitiva do experimento kibbutz
derivou en gran medida do feito de que os kibbutzim eran empresas socialistas que competían nunha economía capitalista. Polo tanto, subsumidos á lóxica da competencia en lugar da lóxica da axuda mutua. Unha comuna organizada de maneira similar nun mundo sin capitalismo non enfrenta os mesmos problemas. En calquera caso, a falta de voluntade de traballar por falta de salarios non foi un dos problemas que enfrentaron os kibbutzim. Moitos anarquistas suxiren que os xérmenes do capitalismo se encontran na mentalidade da produción mesma. Se un determinado tipo de economía pode sobrevivir dentro do capitalismo, aínda sin poder crecer moito, é unha medida do seu pobre potenciador liberador. Pero os anarquistas propoñen e debaten diferentes formas de economía, algunhas das cales só se poden practicar de forma limitada, xa que son totalmente ilegales no mundo actual. No movemento Ocupa Europeo, algunhas cidades tiveron ou seguen tendo tantos centros sociais e casas ocupadas que eles constituyen unha sociedade sombra. En Barcelona, por exemplo, tan recentemente como no 2008, había máis de 40 centros sociais ocupados e polo menos 200 casas. Os colectivos de persoas que habitan estas ocupas adoitan utilizar o consenso as asambleas de grupo e a maioría son explícitamente anarquistas ou intencionadamente antiautoritarios. En grande medida o traballo e o intercambio foron abolidos da vida destas persoas, cuxas redes atrapan a miles. Moitos non emprenderon traballos ou traballan só por temporadas ou esporádicamente, xa que non é necesario pagar o alquiler. Por exemplo, o autor deste libro viveu dentro desta rede durante 2 anos. Sobreviveu a maior parte do tempo con menos de €1 ao día. Por outra parte, a grande cantidade de actividade que levan a cabo dentro do movemento autónomo está completamente desprovista de salario. Pero eles non necesitan salarios, eles traballan para sí mesmos. Eles ocupan edificios abandonados que se pudren gracias aos especuladores como unha protesta contra o burguesamento e como anticapitalistas. Usan a acción directa para dotarse dunha vivenda. Ensínanse mutuamente as habilidades que se necesitarán ao longo do camiño, como arreglar e limpiar as casas novas e a aplicación de parches nos teitos, a instalación de ventanas, baños, duchas, luz, cociñas e todas as outras cousas que necesiten. A miúdo rouban electricidade, auga e internet, e gran parte dos seus alimentos proveñen da recolección de basureiros, do roubo e de cultivos ocupas. Na ausencia total de salarios ou administradores, eles realizan unha grande cantidade de traballo, pero ao seu propio ritmo e lóxica. A lóxica é a da axuda mutua. Ademais de arreglar as súas propias casas, tamén dirixen as súas enerxías para traballar polos seus barrios e enriquecer as súas comunidades. Eles satisfacen moitas das súas necesidades colectivas ademais de vivenda. Algúns centros sociais poseen talleres de reparación de bicicletas, permitindo ás persoas reparar ou construir as súas propias bicicletas con pezas vellas. Outros ofrecen talleres de carpintería, defensa personal e yoga, talleres de curación natural, bibliotecas, xardíns, comidas comunales, arte e grupos de teatro, cursos de idiomas alternativos, medios de comunicación e contrainformación, espectáculos musicais, películas, talleres de computación onde a xente pode utilizar internet e aprender sobre a seguridade de correos electrónicos ou de creación dos seus propios sitios web e eventos de solidaridade para facer fronte á represión inevitable. Case todos estes servicios se ofrecen totalmente gratis, non hai intercambio, un grupo organízase para prestar un servicio a todo o mundo e os beneficios son para toda a rede social. Cunha asombrosa cantidade de iniciativas nunha sociedade tan pasiva, os ocupas ilegales regularmente dan a idea de organizar unha comida comunitaria, ou un taller de reparación de bicicletas, ou unha mostra de cine semanal. Falan con amigos e cos amigos dos amigos hasta que teñan a suficiente xente e recursos para facer realidade unha idea. E logo corren a voz ou poñen carteles coa esperanza de que o mellor número posible de persoas viran a participar. Para unha mentalidade capitalista está invitando ávidamente a xente para roubarles. Pero os ocupas non se deteñen a preguntar se as actividades lles deixarán diñeiro. É evidente que crear unha nova forma de riqueza e convertir o que fan claramente os fai máis ricos. Os vecinarios dos arredores tamén se fan máis ricos cando os ocupas toman a iniciativa para crear proxectos moito máis rápido do que o goberno local podería. Na revista dunha asociación de veciños de Barcelona alababan a unha ocupa por responder a unha demanda que o goberno estaba ignorando durante anos, a construción dunha biblioteca para o barrio. A revista de noticias da corrente principal comentou: os ocupas fan o traballo que o distrito olvida. Nese mesmo barrio, os ocupas resultaron ser un poderoso aliado para un veciño que pagaba a renta e que estaba sendo presionado polo propietario. Os ocupas traballaron incansablemente cunha asociación de ancianos
anciáns que se enfrentaban a situacións similares de argucias e desaloxos ilegais por parte dos propietarios e finalmente detuveron o desaloxo dos seus veciños. Nunha tendencia que parece común a abolición total do traballo, o social e o económico, mezclanse para convertirse en indistinguibles. A man de obra e os servizos non son valorizados ou non se lles dá un valor en dólares. Son actividades sociais que se levan a cabo individual ou colectivamente, como parte da vida diaria, sen necesidade de contabilidade ou de xestión. O resultado é que en cidades como Barcelona as persoas poden pasar a maior parte do seu tempo a cumprir coa maioría das súas necesidades, dende vivenda ata entrenamento. Nesta rede social dos ocupas en traballar e case sen diñeiro. Claro está que non todo pode ser robado, non todavía, e os ocupas seguen sendo obrigados a vender a súa forza de traballo para pagar cousas como a atención médica e os costos legais. Sin embargo, para moitas persoas, o carácter excepcional das cousas que non poden ser autoproducidas, rescatadas ou roubadas, ou a indignación de ter que vender valiosos momentos da vida en traballar para unha corporación pode ter o efecto de aumentar o nivel de conflito co capitalismo. Un risco potencial de calquera movimento suficientemente forte como para crear unha alternativa ao capitalismo é que os participantes poden convertirse facilmente en autocomplacentes que viven na súa orgullo de autonomía e que perden a voluntade de loitar pola abolición total do capitalismo. Ocupar en sí pode convertirse facilmente en un ritual, e en Barcelona o movimento no seu conxunto non aplicou a mesma creatividade á resistencia ao ataque como fixo en moitos dos aspectos prácticos de arreglar casas e a búsqueda da subsistencia con pouco diñeiro. A natureza do autosostenimento da rede de ocupas, a inmediata presenza da liberdade, iniciativa, placer, independencia e de comunidade nas súas vidas de ninguna maneira destruíron o capitalismo, pero pon de manifesto ao fin e ao cabo que é un cadáver ambulante, con nada máis que a policía para evitar ser extinguido e reemplazado por formas de vida moi superiores. A xente non necesita xefes nin expertos. Como poden os anarquistas organizarse no lugar de traballo e coordinar a produción e distribución a través de toda a economía sin xefes nin xerentes? De feito, unha grande cantidade de recursos pérdense debido á competencia aos intermediarios. En última instancia, son os traballadores quenes levan a cabo toda a produción e distribución e saben como coordinar o seu propio traballo en ausencia de xefes. Nos arredores de Turín, Italia, 500.000 traballadores participaron nun movimento de toma dunha fábrica despois da Primeira Guerra Mundial. Comunistas, anarquistas e outros traballadores que se molestaron pola súa explotación armaron folgas. Moitos deles finalmente fixéronse co control das fábricas e crearon os consellos de fábricas para coordinar as súas actividades. Eles foron capaces de facer funcionar as fábricas por si mesmos, sen xefes. Finalmente, os consellos foron legalizados e lexislados fora de existencia. En parte, cooptados e absorbidos en sindicatos cuxa existencia institucional foi amenazada polo poder dos traballadores autónomos tanto como polos propietarios. En decembro de 2001, unha crise económica de larga elaboración na Argentina madurou nun desastre financiero que precipitou unha rebelión popular importante. A Argentina fora o icono das institucións neoliberais tales como o Fondo Monetario Internacional, pero as políticas que enriqueceron aos inversionistas estranxeiros e deron aos argentinos de clase media un estilo de vida do primeiro mundo creou unha aguda pobreza de gran parte do país. A resistencia anticapitalista xa estaba moi desenvolvida entre os desempregados, e despois de que a clase media perdera todos os seus aforros, millóns de persoas saíron ás calles, rechazaron todas as falsas solucións e excusas presentadas polos políticos, economistas e os medios de comunicación, pedindo no seu lugar que se vaian todos. Decenas de persoas foron asesinadas pola policía, pero a xente defendeuse, axitando o terror da izquierda da ditadura militar que gobernou a Argentina nos anos 70 e 80. Centos de fábricas abandonadas polos seus propietarios foron ocupadas por traballadores que reanudaron a produción para poder seguir alimentando as súas familias. A máis radical destas fábricas ocupadas igualou os salarios e compartiu as funcións de xestión entre todos os traballadores. Tomáronse decisións en reunións abertas e algúns traballadores enseñaron labores como a contabilidade, para asegurarse de que unha nova clase dirixente non se presentara. Algúnas fábricas rotaban as tarefas de xestión ou requerían que as persoas en xestión seguiran traballando na fábrica e levaran a cabo a contabilidade, marketing e outras tarefas despois das horas de traballo. Mentres escribo estas líneas, varios outros lugares de traballo ocupados foron capaces de ampliar a súa forza de traballo e de empregar a máis traballadores da enorme población desempregada en Argentina. Nalgúns dos casos, as fábricas ocupadas comerciaban os suministros e produtos necesarios entre sí, creando unha economía sumerxida nun espírito de solidaridade. Un dos máis famosos, a fábrica
de cerámicos Zanón, ubicada no sur de Argentina, foi cerrada polo seu propietario no 2001 e ocupada polos seus traballadores en xaneiro do ano seguinte. A fábrica empezouse a mover cunha asamblea aberta e comisións integradas polos traballadores para xestionar ventas, administración, planificación, seguridade, hixiene e saneamento, compras, produción, difusión e prensa. Despois da ocupación, volveuse a contratar aos traballadores que foron despedidos antes do peche. A partir de 2004 ascendían a 270 traballadores e producían o 50% da taxa de produción antes de que a fábrica fora pechada. Traendo médicos e psicólogos ao lugar, províanse a sí mesmos de saúde. Os traballadores descubriron que podían pagar a súa forza de traballo con tan solo 2 días de produción, polo que baixaron os precios en un 60% e organizaron unha rede de proveedores xóvenes, moitos que antes estaban desempregados, para surtir ao mercado de cerámicas en toda a cidade. Ademais de produción de cerámicas, a fábrica Zanón involucrouse cos movimentos sociais, donando diñeiro para os hospitales e as escolas, vendendo cerámicas ao costo para os máis pobres, expoñendo películas, presentacións e exposicións de arte, e levando a cabo accións de solidaridade con outras loitas. Tamén apoiaron aos mapuches na súa loita pola autonomía. Cando o seu provedor de arcilla deixou de facer negocios con eles por razóns políticas, os mapuches comezaron a suministrarlles a arcilla. En abril de 2003, a fábrica enfrontárase a 4 intentos policiales de desaloxo, co apoio dos sindicatos. Todos resistiron convincentemente polos traballadores, axudados polos veciños e os piqueteros, entre outros. En xullo de 2001, os traballadores do supermercado Tigre en Rosario, Argentina, ocuparon o seu lugar de traballo. O propietario pechara 2 meses antes e declarouse en bancarrota, aínda debéndolle aos seus empleados meses de salario. Despois de infrutuosas protestas, os traballadores abriron o Tigre e comezaron a manexalo los mesmos a través dunha asamblea que permite a todos os traballadores unha parte da toma de decisións. Nun espírito de solidaridade, baixaron os prezos e comezaron a vender frutas e verduras dunha cooperativa de agricultores local e os produtos elaborados nas outras fábricas ocupadas. Tamén utilizaron parte do seu espazo para abrir un centro cultural para o barrio, conversacións políticas sobre a vivenda, grupos de estudiantes, talleres de teatro e yoga, mostras de títeres, unha cafetería e unha biblioteca. No 2003, o Centro Cultural do Tigre celebraba a Reunión Nacional de Empresas Recuperadas ao que asistiron 1.500 persoas. María, un dos membros colectivos, dixo da súa experiencia: «Fai 3 anos, se alguén me dixera que seríamos capaces de manexar este lugar, nunca creería en eles. Eu creía que necesitábamos xefes, que nos dixeran que facer. Agora dome conta de que xuntos podemos facer o mellor que eles». En Euskal Herria, o País Vasco, ocupado polos estados de España e Francia, xurdiu un gran complexo de cooperativas, empresas, propiedade dos traballadores en torno á pequena cidade de Mondragón. A partir de 23 traballadores dunha cooperativa, en 1956 as cooperativas de Mondragón incluían 19.500 traballadores en máis de 100 cooperativas. En 1986, sobrevivindo a pesar da forte recesión en España en aquel momento e cunha tasa de supervivencia moitas veces maior que a media das empresas capitalistas. Mondragón tivo unha rica experiencia de moitos anos na fabricación de produtos tan variados como mobiliario, equipo de cociña, máquina, ferramentas e componentes electrónicos e de impresión, construcción naval e fundición de metales. Mondragón creou cooperativas híbridas compostas tanto de consumidores e traballadores como de agricultores e traballadores. O complexo desenvolveu a súa propia cooperativa de seguridade social e un banco cooperativo que está crecendo máis rapidamente que calquera outro banco nas provincias do País Vasco. A máxima autoridade das cooperativas de Mondragón é a Asamblea Xeral, onde cada traballador membro entrega un voto. A xestión específica da cooperativa levase a cabo por un Consello de Goberno electo, que é asesorado por un Consello de Xestión e un Consello Social. Tamén hai moitas críticas ao complexo Mondragón. Para os anarquistas non hai ninguna sorpresa que unha estrutura democrática poida albergar un grupo de élite e, de acordo cos críticos de Mondragón, isto é exactamente o que sucedeu no complexo de cooperación na búsqueda e conseguindo o éxito dentro dunha economía capitalista. A pesar de que os seus logros son impresionantes e desmenten o suposto de que as grandes industrias deben estar organizadas xerárquicamente, a obligación de ser rentables e competitivos empuxou ás cooperativas a gestionar a súa propia explotación. Por exemplo, despois de décadas de pegarse aos seus principios fundadores igualitarios con respecto ás escalas salariales, co tempo as cooperativas de Mondragón decidiron aumentar os soldos dos expertos administrativos e técnicos en relación aos traballadores manuais. A razón era que estaban en tempos difíciles retendo a xente que podía recibir unha paga moito máis alta por as súas habilidades nunha corporación.
Este problema indica a necesidade de mezclar tarefas manuais e intelectuais para evitar a profesionalización da experiencia, é dicir, a creación da experiencia como unha cualidade limitada dunha elite duns poucos, e da construción dunha economía na que a xente este producindo sin fins de lucro, senón para outros membros da rede, polo que o dineiro perde a súa importancia e a xente traballa por un sentido de comunidade e solidaridade. A xente nas sociedades absoluta altamente tecnolóxicas de hoxe en día están entrenados para creer que os exemplos do pasado ou do subdesenvolvemento non teñen ningún valor para a nosa situación actual. Moitas persoas consideranse educados sociólogos e economistas que se consideran educados sociólogos e economistas rechazan o exemplo de Mondragón por clasificar a cultura vasca como excepcional. Pero hai outros exemplos de eficacia en lugares de traballo igualitarios, incluso no corazón do capitalismo. Gore Associates, con sede en Delaware, é unha empresa de alta tecnoloxía de $1 billón que produce o tecido impermeable Gore-Tex, illamento especial para cables de computadora, pezas para a industria automotriz, médica e de semiconductores. Os salarios determínanse colectivamente, ninguén ten títulos, non hai estrutura formal de xestión e a diferenciación entre os empregados redúcese ao mínimo. En todas as normas de funcionamento capitalistas, volumen de empregados, ventas, rentabilidade, reputación de produtos, listas das mellores empresas para traballar, Gore Associates é un éxito. Un factor importante no seu éxito é a aceptación do que algúns académicos chaman a regla de 150, baseada na observación dos grupos de cazadores-recolectores de todo o mundo, así como as exitosas comunidades e comunas intencionales. Eles parecen manter o seu tamaño entre 100 e 150 persoas. A teoría é que o cerebro humano está mellor equipado para navegar en redes de relacións persoais de hasta 150 individuos, manter relacións íntimas, recordar nomes, estados sociais, establecer códigos de conduta e comunicación. Todo isto ocupa un espacio mental, así como outros primates tenden a vivir en grupos de hasta un certo tamaño, os seres humanos probablemente se adecúan mellor mantendo un certo número de compañeiros. Todas as fábricas de Gore Associates manteñen un tamaño por debaixo de 150 empregados, de maneira que cada planta pode ser enteiramente autoxestionada, non só na fábrica propiamente tal, senón tamén incluindo aos responsables de marketing, investigación e outras tarefas. Os escépticos adoitan facer caso omiso do exemplo anarquista de sociedades primitivas a pequena escala co argumento de que xa non é posible organizar a tal pequena escala dada a enorme población. Pero non hai nada que impida unha sociedade grande organizarse a sí mesma en moitas unidades máis pequenas. A pequena escala, a organización é perfectamente posible. Incluso dentro dunha industria de alta tecnoloxía, as fábricas de Gore Associates poden coordinarse entre sí e cos provedores e consumidores, mantendo a súa estrutura organizacional a pequena escala. Ao igual que cada unidade é capaz de organizar as súas relacións internas, cada un é capaz de organizar as súas relacións externas. Por suposto, o exemplo dunha fábrica producindo con éxito no sistema capitalista deixa moito que desear. A maioría dos anarquistas verían a todas as fábricas queimadas ata os cementos antes de usar formas de organización antiautoritarias para endulzar o capitalismo. Sen embargo, este exemplo, polo menos, debería demostrar que incluso dentro dunha sociedade grande e complexa, a autoorganización funciona. O exemplo de Gore Associates sigue sendo problemático porque os traballadores non son donos da fábrica e tamén porque a administración formal podería ser restablecida en calquera momento polos propietarios da empresa. Os anarquistas teorizan que os problemas do capitalismo non só existen na relación entre os traballadores e os propietarios, senón tamén entre os traballadores e os directivos, e que mentras a relación administrador-traballador persista, o capitalismo pode rexurdir. Esta teoría, sen duda, aparece no exemplo de Mondragón, onde os xerentes ganan máis diñeiro e poder e renovan a desigualdade centrada nos fins de lucro dentro da dinámica propia do capitalismo. Tendo isto en conta, varios anarquistas diseñaron un esquema de unha economía participativa, abreviada como Parecón. Aínda que nadie tivo todavía a oportunidade de establecer tal economía a unha escala considerable. Entre outras cousas, a economía participativa fai hincapé na importancia de potenciar a todos os traballadores mezclando tarefas que son creativas e de memoria, manuais e intelectuais, creando así equilibrados complexos de traballo que preveñen a aparición dunha clase que xestione. Durante a rebelión en Oaxaca, no 2006,
Persoas sen experiencia previa organizáronse para manexar radios e estacións de televisión ocupadas. Eles estaban motivados pola necesidade social de ter medios de comunicación libres. A Marcha das Cacerolas, a lexionaria marcha de mulleres do 01 de agosto de 2006, culminou con miles de mulleres facéndose cargo de forma espontánea da estación de televisión estatal. Inspiradas pola repentina sensación de poder que ganaran ao rebelarse contra a tradicional sociedade patriarcal, elas fixéronse cargo do Canal 9, que continuamente difamaba os movementos sociais. Mentres afirmaban ser o canal da xente. En primeiro lugar, fixeron que os enxeñeros as axudaran a xestionar a estación, pero rapidamente foron aprendendo a facelo delas mismas. Unha muller relatou: Fun todos os días ao canal a facer guardia e a axudar. As mulleres organizáronse en diferentes comisións: alimentación, hixiene, produción e seguridade. Unha cousa que me gustou é que non había ningunha persoa líder. Para cada tarefa había un grupo de varias mulleres a cargo. Fomos aprendendo de todo dende o principio. Recordo que alguén me preguntaba quen podía utilizar un ordenador, entón moitas das chicas máis xóvenes deron un paso adiante dicendo: eu podo. En Radio Universal, elas anunciaron que necesitaríamos persoas con coñecementos técnicos e máis xente veu a axudar. En principio estaban filmando a xente sen cabeza, xa sabes. Sen embargo, a experiencia en Canal 9 demostrounos que onde hai voluntade hai unha maneira. As cousas fanse ben e teñen que ser ben feitas. Ao pouco tempo, 3 semanas, que o Canal 9 estuvo en funcionamento, hasta o gobernador Ulises ordenou que as antenas foran destruídas. Lográramos difundir unha grande cantidade de información, películas e documentales. Mostraban o que vostede nunca podería imaginar ver na televisión de outra maneira. Acerca dos diferentes movementos sociais sobre a masacre estudiantil de Tlatelolco, na Cidade de México, en 1968, as masacres de Augas Brancas en Guerreiro e Acteal, en Chiapas, acerca dos movementos de guerrilla en Cuba e O Salvador. En ese momento, o Canal 9 non era só un canal máis de mulleres, foi o canal de todas as persoas. Os participantes fixeron os seus propios programas. Había un programa para os xóvenes e un programa onde participaba xente das comunidades indígenas. Hubo un programa de denuncias, onde calquera podía vir a denunciar a forma no que o goberno os tratara. Un montón de xente dos diferentes barrios e comunidades quería participar. O tempo o aire apenas foi suficiente para todos eles. Despois de que a estación de televisión ocupada foi sacada do aire, o movemento respondeu mediante a ocupación das 11 estacións de radio comerciais en Oaxaca. A homoxeneidade da radio comercial foi reemplazada por variadas voces: unha estación de radio para estudiantes universitarios, unha para grupos de mulleres, unha estación de radio ocupada por anarquistas de un ocupapunk, e houbo máis voces indígenas na radio que nunca antes. En pouco tempo, a xente do movemento decidiu devolver a maior parte das estacións de radio aos seus autoproclamados propietarios, pero mantuvo o control de 2 delas. O seu objetivo non era suprimir as voces que se opoñían a eles, así como as artificiales voces comerciales, o fan, senón para gañar eles mesmos os medios para comunicarse. Os resto de estacións de radio operaron con éxito durante meses, hasta que a represión do goberno as cerrou. Un estudiante universitario que participou na toma a posta en marcha a defensa das radioestacións dixo: Despois da toma, leí un artículo que decía que os autores materiais e intelectuais das tomas de radio non eran de Oaxaca, que viñan de outros lugares que recibiran apoio especializado. Díxose que fora imposible que calquera persona sen formación previa pudera operar radio sen dar corto período de tempo, porque o equipo era demasiado sofisticado para que calquera o usara. Estaban equivocados. Quen sacará a basura? Se todo o mundo é libre de traballar como queira, quen sacará a basura ou realizará outros traballos non desexados? Afortunadamente, nunha economía anticapitalista localizada non poderíamos exteriorizar ou ocultar os costos dos nosos estilos de vida, remunerando a alguén que limpie o que nos ensuciamos. Teríamos que pagar as consecuencias dos nosos propios actos. En lugar de pagar a China por recibir os nosos residuos tóxicos, por exemplo, se un servicio necesario como a eliminación de basura queda descoidado, a comunidade rapidamente darase conta e terá que decidir como manexar o problema. A xente pode estar de acordo en recompensar este traballo con pequenos beneficios, nada que se traduza en poder ou autoridade, senón algo así como chegar dos primeiros cando arriben mercancías exóticas á cidade, recibindo un mensaje ou unha torta, ou simplemente o reconocemento e gratitude por ser un membro destacado da comunidade.
En última instancia, nunha sociedade cooperativa, ter unha boa reputación e ser visto por as súas partes como responsable é máis convincente que calquera outro incentivo material. Quizais a comunidade, como poderá decidir que todo o mundo debe levar a cabo estas tarefas en forma rotativa. Unha actividade como a recolección de basura non ten que definir a carreira de ninguén nun sistema económico anticapitalista. As tarefas que nadie quere levar a cabo deben ser compartidas por todo o mundo. Así, en lugar de que uns poucos teñan que recoller a basura toda a súa vida, todos os que teñen condicións físicas terían que facelo durante só un par de horas cada mes. O Estado Libre de Cristiana é un barrio en Copenhague, Dinamarca, que estivo ocupado dende o ano 1971. Os seus 850 habitantes son autónomos dentro das súas 85 acres. Eles estiveron sacando a súa propia basura por 30 anos. O feito de que reciben alrededor de 1 millón de visitantes ao ano fai que o seu logro sexa aínda máis importante. As calles, edificios, restaurantes, baños públicos e duchas públicas están razonablemente limpias, especialmente para os hippies. O corpo de agua que corre a través da Cristiana non é o máis limpio, pero tendo en conta que Cristiana está coberta por árboles e está libre de automóviles, un sospecha que a maior parte da contaminación provén da cidade contigua, que comparte a vía acuática. Os residentes construíron docenas de casas que agora están de pé en Cristiana usando innovadores ecodiseños. Tamén utilizan enerxía solar, enerxía eólica, compostaxe e unha grande cantidade de outras innovacións ecolóxicas. Un método de filtración das augas residuais a través de camas de caña, o que significa que a auga sale de Cristiana é tan limpia como a que sale do resto de plantas de tratamento de Copenhague, axudou á comuna para estar dentro das preseleccións para o Premio Pan Escandinavo de Vida Ecolóxica. Diferentes persoas entrevistadas teñen diferentes concepcións de como Cristiana mantén limpia o que se mantén limpia, o que suxire unha especie de sistema dual. Un recén chegado dixo que cada un limpia o seu, e cando tiña ganas de facer algo extra recollendo, o facía. Un residente máis antigo, que participaba máis na toma de decisións, explicou que había un comité de basura que responde á xunta común, responsable en última instancia de manter limpia Cristiana, aínda que a primeira línea de defensa é claramente gracias á asistencia voluntaria á limpieza de todos os residentes. Quen se fará cargo dos ancianos e os discapacitados? Só en unha sociedade co que eufemísticamente se denomina de mercado altamente competitivo, as persoas maiores ou con discapacidades son marxinadas. Co fin de aumentar os márxenes de beneficios empregados, os empregadores evitan a contratación de persoas con discapacidade e forzan os traballadores de maior idade a xubilarse anticipadamente. Cando os traballadores se ven obrigados a mudarse frecuentemente en busca de traballo, nunha cultura na que o rito de pasaxe á adultez é movéndote dentro da túa propia casa, os pais vanse quedando solos a medida que envexecen. A maioría, eventualmente, móvense no tipo de instalación de retiro que poden pagar. Moitos morren abandonados, solos e indixentes, tal vez con escaras por presión, pañales que non foron cambiados en 2 días. En un mundo anarquista anticapitalista, isto sería radicalmente diferente. Entre a grande cantidade de experimentos que xurdiron en Argentina en resposta á crisis do 2001, a economía da solidaridade e o cuidado de todos os membros da sociedade floreceron. O colapso económico en Argentina non se traduciu co escenario do perro come perros, do can come cans, que os capitalistas temen. Polo contrario, o resultado foi unha explosión de solidaridade, e os ancianos e os discapacitados non quedaron fora desta rede de axuda mutua. Ao participar nas asambleas do barrio, as persoas maiores e con discapacidade na Argentina tiveron a oportunidade de asegurar as súas propias necesidades e representarse a si mesmas nas decisións que afectan as súas vidas. En algunhas asambleas, os participantes suxeriron que aqueles que son doños das súas propias casas reteñan os seus impostos á propiedade e en lugar entreguen este diñeiro para o hospital local ou outros servicios de atención médica. En algunhas partes da Argentina, con un desemprego grave, os movementos de traballadores desocupados efectivamente adoptaron e construíron novas economías. En xeral Mosconi, un pobo petroleiro do norte, o desemprego é superior ao 40% e a zona goza dunha grande autonomía. O movemento organizou máis de 300 proxectos para atender as necesidades das persoas, incluídas as dos ancianos e discapacitados.
Incluso en ausencia de riqueza almacenada ou infraestructura fixa, as sociedades cazadoras recolectoras en Estado, en xeral, fanse cargo de todos os membros da súa comunidade independentemente de se son economicamente productivos. De feito, os avós xenéticamente inútiles desde un punto de vista darwinista, xa que están máis alá da idade de reproducción, foron unha característica definitoria da humanidade fai millóns de anos, e o rexistro fósil do principio da nosa especie mostra que os ancianos foron atendidos. Os cazadores-recolectores modernos demostran que non só a atención material dos ancianos, senón tamén algo que é invisible no rexistro fósil, o respeto. Os Mbuti, por exemplo, recoñecen 5 grupos de idade: bebés, nenos, xóvenes, adultos e ancianos, e destes os adultos levan a cabo unha produción económica importante, nas formas de recolección e de caza ou na recolección de materias primas como a madeira. Sen embargo, a riqueza social é compartida por todos, independentemente da súa produtividade. Sería impensable deixar as persoas maiores ou con discapacidade morreran de fame, simplemente porque non traballan. Asimismo, os Mbuti inclúen a todos os membros da súa sociedade na toma de decisións e participan na vida política e social. Os anciáns xogan un papel especial na resolución de conflitos e a paz. Como recibirán a atención médica as persoas? Os capitalistas e os burócratas ven a saúde como unha industria, unha forma de extorsionar ás persoas que o necesitan, e tamén como unha maneira de apaciguar a poboación e evitar a rebelión. Non hai ningunha sorpresa que a calidade da saúde a miúdo vese afectada. No país máis rico do mundo, millóns de persoas quedaron sen acceso a servizos de saúde, incluído este autor. E cada ano centos de miles de persoas morren por causas previbles ou tratables. Dado que as condicións tóxicas de vida e do traballo e a falta de atención médica sempre foron os principais motivos de queixa dentro do capitalismo, proporcionar saúde é, en xeral, un obxectivo principal dos revolucionarios anticapitalistas. Por exemplo, os piqueteiros desocupados e as asambleas barriales en Argentina comunmente estableceron clínicas ou fanse cargo dos hospitales existentes e que foron abandonados polo Estado. Durante a Guerra Civil Española, o Sindicato Médico de Barcelona, organizado en gran medida por anarquistas, manexou 18 hospitales, 6 dos cales creara, 17 sanatorios, 22 clínicas, 6 establecementos psiquiátricos, 3 garderías e un hospital de maternidade. Creáranse departamentos de consulta externa en todas as principais localidades de Cataluña. Ao recibir unha solicitude, o sindicato enviaba médicos aos lugares nos que se necesitaban. O médico tiña que dar unha boa razón para rechazar o mensaje, xa que se consideraba que a medicina estaba ao servicio da comunidade, e non ao revés. Os fondos para as clínicas de pacientes ambulatorios foron contribucións dos municipios locais. O Sindicato Anarquista de Traballadores da Saúde incluía 8.000 traballadores da saúde, 1.020 deles médicos, 3.206 enfermeiras, 133 dentistas, 330 parteiras, 153 herbolarios. O sindicato facía funcionar 36 centros de saúde distribuídos ao longo de Cataluña para ofrecer asistencia sanitaria a todos na rexión. Había un sindicato central en cada unha das 9 zonas. En Barcelona, un comité de control integrado por un delegado de cada sección reuníase unha vez á semana para facer frente a problemas comuns e poñer en práctica un plan común. Cada departamento é autónomo na súa propia esfera, pero non está illado, xa que se apoian entre sí. Máis alá de Cataluña, a asistencia sanitaria proporciónase de forma gratuita en colectividades agrarias en todo Aragón e Levante. Incluso o incipiente movemento anarquista nos Estados Unidos de hoxe, os anarquistas están tomando medidas para aprender e proporcionar asistencia médica. En algunhas comunidades, anarquistas están aprendendo medicina alternativa e proporcionando ás súas comunidades. En as protestas máis importantes, dada a habilidade de violencia policial, os anarquistas organizan redes de médicos voluntarios que establecen estacións de primeiros auxilios e organizan médicos itinerantes para prestar primeiros auxilios a miles de manifestantes. Estos médicos, a miúdo autodidactas, tratan as lesións causadas polo spray de pimenta, gases lacrimóxenos, paus, pistolas eléctricas, balas de goma, cabalos policiais e máis, así como o shock e o trauma. O Escuadrón Médico de Liberación da área de Boston, o Escuadrón BALM, é un exemplo de un grupo de médicos que se organizaban sobre unha base permanente. Formados no 2001, viaxan ás principais protestas en outras cidades e brindan entrenamento de primeiros auxilios de emerxencia. Teñen un sitio web, comparten información e se enlazan a outras iniciativas como a Clínica de Common Ground, que se describe a continuación. Eles son antixerárquicos e usan a toma de decisións por consenso, igual que o Bay Area Radical Health Collective.
un grupo similar na costa oeste. Entre protestas, varios grupos feministas radicais ao longo dos Estados Unidos e Canadá formaron os Women's Health Collectives para facer frente ás necesidades das mulleres. Algúns destes colectivos enseñan a anatomía da muller como empoderamento, unha maneira positiva, mostrando como facerse exámenes ginecolóxicos elas mesmas, como ter unha experiencia menstrual cómoda e como poñer en práctica métodos seguros de control da natalidade. O establecemento dun sistema médico occidental patriarcal é, en xeral, ignorante sobre a saúde da muller ao punto de ser degradante e perxudicial. Un enfoque, hágalo usted mismo, anti-establishment, permite ás persoas marxinadas subvertir un sistema negligente mediante a organización para satisfacer as súas propias necesidades. Despois de que o huracán Katrina devastou Nova Orleans, médicos e activistas callejeros uníronse a unha ex-pantera negra na creación do Common Ground Clinic, nun dos barrios máis necesitados. Foron asistidos rapidamente por centos de anarquistas e outros voluntarios de todo o país, na súa maioría sin experiencia. Financiado por donacións e dirixido por voluntarios, o Common Ground Clinic atendeu a decenas de miles de persoas. O fracaso dos expertos do goberno e o seu manexo de emerxencias durante a crise é ampliamente reconocida, pero Common Ground estivo tamén organizado que tamén superou a Cruz Vermella, a pesar de que a última teña moita máis experiencia e recursos. No proceso popularizou o concepto de axuda mutua e deixou claro o fracaso do goberno. No momento de escribir isto, Common Ground ten 40 organizadores a tempo completo. Está levando a cabo a saúde en un sentido moito máis amplio, creando tamén xardíns comunitarios e loitando polos dereitos da vivenda para que os desaloxados pola tormenta non se vexan impedidos de volver á casa polos planes de aburguesamento do goberno. Eles axudaron a reconstruir moitas casas nos barrios máis pobres que as autoridades querían arrasar co fin de ganar máis espazos habitables para os blancos ricos. Que ocorre coa educación? A educación foi unha prioridade dos movementos anarquistas e revolucionarios en todo o mundo, pero incluso se a xente descuida completamente a organización da educación despois da revolución, aínda sería unha mellora sobre as formas patrióticas, degradantes, manipuladoras e aturdementes de educación patrocinadas polo Estado-nación. Como calquera de nós, os nenos son capaces de educarse a sí mesmos e están motivados para facelo na dirección correcta. Sen embargo, as escolas públicas rara vez ofrecen esta opción, nin a educar aos estudiantes sobre temas de utilidade inmediata como, por exemplo, sobrevivir na infancia, a expresar emocións de forma sana, a desarrollar o seu potencial creativo único, a facerse cargo da súa propia saúde ou do cuidado de enfermos, enfrentar o bullying, a violencia de xénero, o abuso doméstico ou o alcoholismo, a comunicarse cos pais, a explorar a súa sexualidade dunha maneira respetuosa, encontrar un traballo e un apartamento, facer cousas sin diñeiro ou outras habilidades que os xóvenes necesitan para vivir. Nas poucas clases que enseñan habilidades manuales útiles case sempre optativas, os estudantes son pauteados. As nenas aprenden a cociñar e coser no Some Ec, e os nenos poden ir a aprender traballos manuales como traballar a madeira. É seguro dicir que a maioría dos nenos terminan a escola secundaria ignorantes de como cocinarse ou arreglar a súa roupa. A maioría das chicas e os futuros traballadores de cuello blanco de posgrado sen saber como arreglar un inodoro ou montar unha instalación eléctrica, reparar unha bicicleta ou un motor de automóvil, o xeso de unha parede, o yeso dunha parede ou traballar con madeira. En as clases de computación e tecnoloxía, o feito de que os estudiantes a menudo saben máis que os profesores é unha clara indicación de que algo está mal con este tipo de educación. As escolas incluso non enseñan aos nenos as habilidades que necesitan para os traballos de merda nos que van a terminar traballando. A maior parte de isto a xente o enseña ou aprende cos amigos e compañeros, é dicir, a escola da vida xa está anarquizada. As leccións máis importantes constantemente ensinadas polas escolas baixo o Estado deben obedecer a autoridade arbitraria, aceptar a imposición de prioridades de outra xente nas nosas vidas e deixar soñar despertos. Cando os nenos comezan a escola, eles son autoguiados, curiosos por o mundo en que viven e creen que todo é posible. Cando terminan, son cínicos, absorbidos en sí mesmos e utilizados para dedicar 40 horas da súa semana nunha actividade que nunca elixiron. Tamén é probable que se forme un maleducado por un gran número de razóns, como desconocer que a maioría das sociedades humanas ao longo da historia foron igualitarias e sen Estado, que a policía só recentemente convertiuse nunha institución importante e necesaria, que o goberno ten un historial de tortura, xenocidio e represión, que os seus estilos de vida están destruindo o medio ambiente,
que a comida e a auga están envenenadas, ou que hai unha historia de resistencia esperando a ser descoberta no teu propio pobo. Esta sistemática mala educación non é de extrañar a da historia das escolas públicas. Inda que as escolas públicas se desenvolveron gradualmente a partir dunha serie de precedentes, atribúyeselle ao réximen de Otto Bismarck o primeiro establecemento dun sistema nacional de educación pública. O propósito era preparar aos xóvenes para as carreiras na burocracia ou na milicia, disciplinalos, inculcarlles o patriotismo e adoctrinalos na cultura e historia dunha nación alemana que non existira antes. O sistema escolar foi unha das modernizacións que permitiu a colección de provincias disputadas, algúns delas prácticamente feudais, para formar un estado que podería poñer en peligro o resto do continente e gran parte de África dentro dunha xeración. En resposta, varios dos teóricos anarquistas puxéronse a diseñar escolas non xerarquizadas nas que os maestros servían como auxiliares de axuda aos estudiantes para aprender e explorar os seus temas elexidos. Algúns destas experiencias educativas anarquistas nos Estados Unidos foron chamadas Modern Schools, seguindo o modelo da escola moderna Francisco Ferrer en España. Estas escolas axudaron a educar a miles de estudiantes e desempeñaron un papel importante nos movementos anarquistas e de traballo. No 1911, un pouco despois da execución en España de Ferrer, a primeira escola moderna nos Estados Unidos foi fundada na cidade de Nova York por Emma Goldman, Alexander Bergman, Voltairine de Cleire e outros anarquistas. Un número de artistas e escritores famosos axudaron a enseñar ali, entre os alumnos incluíase o artista Man Ray. Durou varias décadas e eventualmente saíu de Nova York durante un período de intensa represión política e converteuse no centro dunha comuna rural. Máis recentemente, anarquistas e outros activistas nos Estados Unidos organizaron escolas libres. Algúns destes son temporais, con clases ad hoc, mentres que algunhas son escolas totalmente organizadas. Unha delas, a Escola Libre de Albany, que existiu por máis de 32 anos no centro da cidade de Albany. Esta escola antiautoritaria está comprometida coa xustiza social, así como coa educación, ofrecendo unha escala de matrículas e horarios para non deixar a nadie fora por razóns económicas. As escolas máis experimentais só pode acceder a élite, pero o corpo estudiantil da Escola Libre Albany é diverso, incluindo moitos dos nenos das familias máis pobres dentro da cidade. A escola non ten plan de estudios ou clases obligatorias, senón que operan de acordo coa filosofía. Confía nos nenos e aprenderán. Cando confías nos nenos, a súa propia educación, que non é unha cousa despois de todo, senón máis ben unha acción sempre presente, eles van aprendendo continuamente, cada un a súa maneira e ritmo. A Escola Libre ensina aos nenos hasta o 8º grado e abriu recentemente unha escola secundaria, a Escola Libre de Harriet Tubman. A escola organiza unha pequena granxa orgánica na cidade que ofrece outra importante oportunidade de aprendizaxe para os estudantes. Os estudantes tamén traballan con proxectos de servicio comunitario tales como comedores e garderías, a pesar das limitacións financeiras e de outra índole. Tiveron éxito admirablemente. A nosa reputación cos estudantes que están tendo dificultades académicas e ou de comportamento e cuxas necesidades non satisfixo o sistema é tal que o número crecente de nenos etiquetados previamente con diagnósticos como desórdenes hiperactivos, déficit atencional e medicados con Ritalin e outras drogas que acércanse a nós. Os seus padres buscannos porque están preocupados polos efectos secundarios dos medicamentos e porque oíron que traballamos eficazmente con estes nenos en drogas de ningún tipo. O noso ambiente estructurado dunha maneira activa, flexible e individual fai que os medicamentos sexan totalmente innecesarios. A MST, Movemento do Sen Terra de Brasil, centrouse frecuentemente na educación nos asentamentos que se crearon en terras ocupadas. Entre 2002 e 2005, o MST afirma que enseñou a ler a máis de 50.000 dos traballadores sin terra. 150 nenos están matriculados en 1.200 escolas diferentes que se construíron nos seus asentamentos e tamén capacitaron a máis de 1.000 educadores. As escolas do MST están libres de control do Estado, polo que as comunidades teñen o poder de decidir que se lles ensinará aos seus nenos e podan desenvolver métodos alternativos de educación como programas libres de valores racistas, patrióticos, capitalistas, que son parte integral da educación pública. O goberno de Brasil queixase de que os nenos dos asentamentos se enseña que os cultivos genéticamente modificados representan un risco para a saúde humana e o medio ambiente, o que suxire que eles reciben unha educación moito máis pertinente e precisa que os seus pares nas escolas públicas estatales. As escolas da MST nos asentamentos centranse na alfabetización e utilizan métodos de Paulo Freire, que
quen desarrollou a pedagogía dos oprimidos, en Sao Paulo. En Sao Paulo, a MST construíu por si mesma unha universidade autónoma que entrega aos agricultores nominados polos asentamentos individuales. En lugar de ensinar, por exemplo, a agroindustria como unha universidade capitalista faría, ensinan a agricultura familiar con unha crítica da explotación e as técnicas destructivas do medio ambiente prevalecente na agricultura contemporánea. Para outros cursos técnicos, o MST tamén axuda a xente dando educación nas universidades públicas, aínda que eles moitas veces ganan a colaboración de profesores de esquerda para ofrecer leccións máis críticas de un calibre máis alto, o que lles permite incluso diseñar os seus propios cursos. Eles enfatizan en todas estas formas de educación que é responsabilidade dos estudantes utilizar o que aprenden para a súa comunidade e non para o lucro individual. O movemento campesiño de Santiago do Estero, MOCASE, é un grupo de campesiños, moitos deles quechua, con similitudes e conexións coa MST. Comezou como un grupo de campesiños que loitaba pola terra frente á expansión das empresas forestales dos países do norte. Hoxe, eles son 8.000 familias en 58 comunidades activas cunha amplia gama de loitas, traballando en conxunto coa Universidade de Transhumante. Crearon unha escola de axuda aos agricultores a aprender as habilidades necesarias para a autoxestión. Os estudantes tamén aprenden a ensinar, polo que poden axudar a capacitar a outros agricultores. A Universidade de Transhumante é interesante por dereito propio. Nunha universidade de educación popular tamén inspirada en Freire, que organizou dende unha caravana dende un ano de duración por 80 cidades en toda a Argentina aos actuales talleres de educación popular e aprender sobre os problemas que enfrenta a xente. Fora do control do Estado, a educación non ten por que ser un algo estático, fixo. Pode ser unha ferramenta de empoderamento, ao ensinar como ensinar, para poder transmitir as leccións aprendidas en lugar de ser dependentes permanentemente dunha clase de educadores profesionais. Pode ser unha ferramenta de liberación, como a xente aprende acerca da autoridade e a resistencia e estuda a forma de tomar o control sobre as súas propias vidas. Pode ser unha caravana, un circo ou xente viaxando a través dun país, en vez de levar espectáculos enxaulados, traer novas ideas e técnicas. E pode ser unha ferramenta para a supervivencia, así como os povos oprimidos conocen as súas historias e se preparan para o futuro. No 1969, os nativos americanos activistas organizados baixo o nombre de Indios de todas as nacións ocuparon a abandonada isla de Alcatraz, citando a ignorada lei dos Estados Unidos que garantiza que as persoas indígenas teñen dereito a ocupar calquera terra da nación que os colonos abandonen. Durante 6 meses a ocupación contábase por centenares, e inda que a maioría a abandonou debido a un bloqueo do goberno, en última instancia, a ocupación durou 19 meses, revitalizando a cultura indígena e rechazando o control colonial. Durante o primeiro período, os ocupantes indios organizaron unha escola que ensinaba a historia e a cultura indígenas dende a súa propia perspectiva, sin a propaganda racista que encheu os libros escolares do goberno. Durante a duración da súa ocupación, utilizaron a educación como un medio de renovación cultural, mentres que anteriormente se utilizara en contra de destruir a súa identidade e reclutar a sobreviventes do xenocidio para a civilización que os colonizou. Que sucederá coa tecnoloxía? Moitas persoas preocúpanse de que a complexidade da tecnoloxía de hoxe e a integración de un alto nivel de infraestructura e produción na actual sociedade, fagan que a anarquía sexa un soño do pasado. De feito, esta preocupación é non do todo infundada. Non é tan só a complexidade da tecnoloxía, senón que tamén é contraria á creación dunha sociedade anarquista ao feito de que a tecnoloxía non é algo neutral. Como Uri Gordon expertamente o resumeu, o desarrollo da tecnoloxía reflexa os intereses e necesidades dos membros dominantes da sociedade, e a tecnoloxía cambia a forma física do mundo dunha maneira que reforza a autoridade e desalenta a rebelión. Non é casualidade que as armas nucleares e a infraestructura de enerxía crean a necesidade dunha organización militar de alta seguridade organizada centralizadamente, e axencias de xestión de desastres cos poderes de emerxencia e a capacidade de suspender os dereitos constitucionais, que as carreteras interestatales permitan o rápido desplegue nacional das Forzas Armadas, fomenten o transporte marítimo transcontinental de mercancías e o transporte privado a través dos automóviles personais,
que as novas fábricas demanden traballadores reemplazables non cualificados que posiblemente non poderán manter o traballo hasta a xubilación, supoñendo que o xefe quixera darlle os beneficios de xubilación, porque dentro duns anos de traballo as lesións das tarefas repetitivas ou o perigo de ritmo da liña de produción os fará incapaces de continuar. Os subsidios e a infraestructura proporcionada polo goberno tende a ir hacia cara invencións que aumentan o poder do Estado, a miúdo para a desgracia de todos os demais. Avións de combate, sistemas de vixilancia, a construcción de pirámides, incluso as formas máis benévolas de apoio gubernamental para a invención, como por exemplo os subsidios de goberno para a investigación médica, no mellor dos casos irán a inventar tratamentos que son patentados por corporacións sin escrúpulos que deixarán que a xente morra se non pode darse o luxo de pagalos, ao igual que non teñen escrúpulos en torturar e matar a miles de animales nas probas previas. As demandas de liberdade enfrentannos a unha elección moito máis pesada que un simple cambio na nosa estrutura de toma de decisións. Teremos que desmontar físicamente gran parte do mundo no que vivimos e construílo de novo. A liberdade en sí, como equilibrio ecolóxico do planeta e a nosa propia supervivencia é incompatible coa dependencia da enerxía nuclear, dos combustibles fósiles como o petróleo e o carbón, cunha cultura de automóviles que illa os espacios públicos e fomenta un sistema de intercambio onde a maioría dos bens non son producidos a nivel local. Esta transformación requerirá dunha grande cantidade de inventiva, polo que a pregunta pertinente é: será un movimento social anarquista e unha sociedade o suficientemente inventiva para levar a cabo esta transformación? Penso que a resposta é sí. Depois de todo, as ferramentas máis útiles na historia humana inventáronse antes de que o goberno e o capitalismo comenzaran. Dise que o chamado libre mercado capitalista fomenta a innovación e que a competencia mercantil contribuía á proliferación de invencións rentables, as cales non necesariamente son invencións útiles. A competencia capitalista dicta que cada poucos anos todos os aparatos vellos se volven obsoletos, mentres que son creados aparatos novos, polo que a xente ten que tirar os vellos e comprar outros novos, no detrimento do medio ambiente. A causa desta obsolencia planificada, poucas invencións tenden a estar ben feitas ou totalmente pensadas nun inicio, xa que están destinadas á basura dende o principio. A doutrina da propiedade intelectual impide a propagación das tecnoloxías útiles, o que lles permite controlalas ou rechazalas segundo lles sexa máis rentable. Os defensores do capitalismo adoitan a afirmar que a propiedade intelectual fomenta o desenvolvemento da tecnoloxía, porque lle dá a seguridade ás persoas como incentivo, que poderán beneficiarse da súa invención. Que clase de cretino inventará algo socialmente útil se non conseguirá o crédito exclusivo por el se beneficiaría de el? Pero os pilares tecnolóxicos do noso mundo foron desenvolvidos por grupos de persoas que deixaron que as súas invencións se programaran libremente e non se levaron ao crédito. Todo dende o martillo a estes instrumentos musicales de corda ou os cereais. Na práctica, a economía capitalista en sí mesma refuta a hipótese sobre a propiedade intelectual fomentando a innovación. Ao igual que calquera outro tipo de propiedade, a propiedade intelectual por xeral non pertenece a quen a produce. Moitos inventos están feitos por esclavos asalariados en laboratorios que non reciben créditos nin beneficios, porque os seus contratos estipulan que a empresa para a que traballa recibe a propiedade das patentes. As mellores persoas para desenvolver innovacións útiles son as que os necesitan, e non necesitan que o goberno ou do capitalismo para axudalos a facelo. Os propios anarquistas teñen unha rica historia de invención de solucións aos problemas que enfrentan. Os anarquistas ladróns de bancos, conocidos como Bonotkan, inventaron a fuxida en auto. Magnó, o anarquista ucraniano, foi o primeiro en desplegar ametralladoras móviles. As montou en tachankis, carros tirados por cabalos utilizados polos campesiños con devastadores efectos contra enemigos superiores empantanados nas tácticas tradicionais. Na España revolucionaria, despois de haber expropiado os grandes terratenientes colectivizando a terra e haberse liberado da necesidade de producir un solo cultivo de exportación, os agricultores melloraron a saúde dos solos e aumentaron a súa propia suficiencia ao intercalalos. En concreto, usando cultivos de crecemento tolerantes á sombra baixo árboles de naranxa. A Federación de Campesiños de Levante, en España, crearon unha universidade agrícola, e outros colectivos agrícolas fundaron un centro para o estudio de enfermidades das plantas e o cultivo dos árboles. Nas terras altas de Nova Guinea, millóns de campesiños viven en poboacións de alta densidade, en vales de montañas empinadas nas súas comunidades
As súas comunidades non teñen Estado, basíanse no consenso e ata fai relativamente pouco estaban illadas por completo polo oeste. A pesar de aparecer ante os europeos racistas como primitivos da Idade de Pedra, desenvolveron un dos sistemas agrícolas máis complexos do mundo. As súas técnicas son tan precisas e numerosas que se tardan anos en aprendelas. Os presumidos científicos occidentais todavía non saben as razóns de moitas destas técnicas, as que descartan como supersticións por non demostrar que funcionan. Durante os últimos 7000 anos, os montañeses practicaron unha forma dinámica de agricultura sostible en resposta aos impactos sobre o seu medio ambiente que podería causar que as sociedades menos innovadoras colapsaran. Os seus métodos son complexas formas de riego, retención do solo, cultivos asociados e moitos máis. Os montañeses non teñen xefes e toman as súas decisións en largas discusións comunitarias. Eles desenvolveron todas as súas técnicas, sen goberno nin capitalismo, a través de innovacións individuales e de grupos comunicados libremente dentro dunha sociedade amplia e descentralizada. Moitos occidentales poderían burlarse da idea de que persoas que non usen herramienta de metal poden proporcionar un modelo de sofisticación tecnolóxica. Estos cínicos, sin embargo, son simplemente ignorantes polas mitoloxías e supersticións euroamericanas. A tecnoloxía non son luces parpadeantes nin aparatos que vibran. A tecnoloxía é a adaptación. Mediante a adaptación dun complexo conxunto de técnicas que lle permitiron satisfacer todas as súas necesidades sin destruir o seu entorno por máis de 7.000 anos, os agricultores de Nova Guinea lograron algo ao que a civilización occidental xamais se acercou. Sin embargo, hai un montón de exemplos anarquistas para impresionado polo parpadeo de luces da multitude. Ten en conta a recente proliferación da tecnoloxía open source, as redes descentralizadas nas que participan miles de persoas que traballan abertamente de maneira voluntaria e cooperativa, crearon algunhas das mellores formas de complicado software dos que a economía depende na era da información. O enfoque habitual das grandes corporacións é manter a fonte ou código do seu software secreto e patentarlo, pero nos software open sources o código é compartido, polo que calquera pode revisalo e melloralo. O resultado é a miúdo moito mellor e polo general máis fácil de arreglar. Os software patentados tradicionales son máis vulnerables a interrupcións e a virus, xa que hai un menor número de cerebros involucrados na búsqueda dos puntos débiles e moi poucos especialistas están dispoñibles para solucionar os problemas. Aquelas persoas de apoio técnico aos que chamas por teléfono cando o sistema operativo do ordenador se bloquea non poden ver o código de calquera. E máis que darche unha solución, todo o que poden facer é dirixirte a un engorroso parche ou recomendarche borrar o teu disco duro e reinstalar o sistema operativo. Os usuarios de produtos Microsoft, por exemplo, están sen dúda familiarizados cos seus frecuentes problemas técnicos, e os defensores da privacidade tamén advirten sobre softwares espías e de cooperación entre empresas tecnolóxicas e o goberno. Un tecnolóxico antiautoritario involucrado na creación de softwares open source o resume cos seguintes palabras: a mellor publicidade para Linux é Microsoft. Tradicionalmente, moitos software de código aberto non foron especialmente tan fáciles de usar, aínda que polo xeral isto ten que ver co feito de que os open source encóntranse dentro, con todo o respecto, dunha subcultura geek. Os seus usuarios típicos manexan altos coñecementos de informática. Sen embargo, os open source e a tecnoloxía participativa son cada vez máis accesibles aos propietarios de software a un nivel sen precedentes. Wikipedia é un exemplo disto. Comezaron recentemente no 2001 sobre o software open source Linux. Wikipedia é xa a enciclopedia máis grande e máis visitada do mundo, con máis de 10 millóns de artículos en máis de 250 idiomas. En lugar de ser exclusivo dominio de expertos pagados a partir dunha subcultura académica, Wikipedia é escrita por todo o mundo. Calquera persoa pode ser autor dun artículo ou editar un xa existente, e ao permitir esta apertura e confianza proporcionase un foro para a revisión instantánea dende varios ángulos. Os intereses da amplia comunidade de Wikipedia proporcionan unha función de autorregulación, polo que o vandalismo, a edición e os artículos falsos son rapidamente limpiados e os feitos que carecen de citas son desafiados. Os artículos de Wikipedia respaldanse en un corpo moi grande de coñecementos, máis que nun círculo pequeno, e xeralmente elitista representado pola academia. Nun estudio cego de revisión por pares foi considerada tan precisa como a Enciclopedia Británica. Wikipedia está auto-organizada e editada por un organismo aberto de administradores elexidos por pares.
Houbo poucos casos publicados de sabotaxe intencional, por exemplo, cando a televisada comedia de noticias Colbert Report reescribeu a historia dun artículo de Wikipedia como unha broma para o seu show, pero a broma foi solucionada rapidamente como tende a suceder coa maioría de información falsa do sitio. Un problema máis persistente é o que plantea que as empresas usen Wikipedia para fins de relacións públicas, asignando persoal pagado para manter unha imaxe limpia nos artículos acerca deles. Sen embargo, poden ser rexistradas interpretacións contradictorias dos feitos no mesmo artículo, e Wikipedia contén moita máis información sobre delitos corporativos que calquera outra enciclopedia tradicional. Como funcionará o intercambio? Hai moitas maneiras diferentes de intercambio que poden funcionar nunha sociedade anticapitalista sen Estado, en función do tamaño, complexidade e das preferencias da sociedade. Moitos destes son moito máis eficaces que o capitalismo en garantizar unha distribución xusta dos bens e evitar que a xente o tome máis do que necesita. O capitalismo creou unha maior desigualdade no acceso a recursos que calquera outro sistema económico na historia humana. Pero os principios do capitalismo que os economistas enseñaron ao público a aceptar como leis non son universais. Moitas sociedades utilizaron as economías de regalo tradicionalmente, as que poden adoptar moitas formas diferentes. En sociedades cunha pequena cantidade de estratificación social, as familias máis ricas manteñen o estatus dando regalos, celebrando festas de luxo e difundindo a súa riqueza. Nalgúns casos, arriscan a ira dos demais se non son o suficientemente xenerosos. No seu diario, Colón observou con asombro que os primeiros indíxenas cos que se encontra no Caribe non tiñen ningún sentido da propiedade. Ofreceronlle voluntariamente todo o que tiñan. De feito, chegaron con regalos para saludar aos extraños visitantes. Nunha sociedade así nadie pode ser pobre. Agora, depois de centos de anos de xenocidio e de desarrollo capitalista, moitas partes das Américas teñen algunhas carencias de riqueza máis crudas no mundo. En Argentina, a xente pobre iniciou unha rede masiva de troque que creceu enormemente despois da caída económica do 2001. Despois de que a caída económica do 2001 fixera inviables as formas capitalistas de intercambio. O sistema de troque evolucionou dende as simples reunións de intercambio a unha rede enorme de participación con un estimado de 3 millóns de membros comerciando bens e servicios. Todo dende artesanías feitas na casa, alimentos e roupa ata as clases de idiomas. Incluso participaron médicos, fabricantes e algúns ferroviarios. Estímase que 10 millóns de persoas foron mantidas pola rede de troque no seu apoxeo. O club de troque facilitou o intercambio mediante o desenvolvemento dun sistema de crédito moneda. A medida que a rede crecía e se profundizaba a crise do capitalismo, a rede víase acosada por unha serie de problemas, incluindo a persoas, a medio fora da rede, que roubaban ou falsificaban a moeda. Varios anos máis tarde, despois de que a economía se estabilizou durante a presidencia de Kirchner, o clube de troque reduciuse, pero aínda conserva unha membresía enorme, tendo en conta que se trataba dunha economía alternativa no país que algunha vez foi modelo para o capitalismo neoliberal. En lugar de quedarse por vencido, os restantes membros desenvolveron unha serie de solucións aos problemas que encontraran, tales como limitar a participación a produtores, para que a rede só se utilizara para aqueles que contribuían a ela. Os anarquistas contemporáneos nos Estados Unidos e Europa están experimentando con outras formas de distribución que van máis alá do intercambio. Un proxecto popular anarquista son os Free Store, os Giveaway Shop. Os Free Stores sirven como un punto de acopio de artículos donados ou rescatados que as persoas xa non necesitan, incluindo roupa, alimentos, mobles, libros, música e incluso ocasionalmente un refrigerador, televisión ou un coche. Os clientes poden acceder libremente á tenda e tomar o que necesiten. Moitos acostumbrados a unha economía capitalista que entran unha free store quedan perplexos, pois non entenden como é posible que funcionen. Depois de haber sido educados con mentalidade de escasez, eles asumen que debido a que a xente se beneficia tomando cousas e non se beneficia mediante a donación, unha free store vaciarase rapidamente. Sen embargo, isto raramente ocurre. Un sinnúmero de free store operan de maneira sostible e a maioría están cheas de bens. Dende Harrisonburg, Virginia, a Barcelona, Cataluña, centos de tendas desafían a lógica capitalista diariamente. O Winkel Giveaway Shop en Groningen, Holanda, operou en vivendas ocupadas durante máis de 3 anos, abrindo 2 veces a semana para regalar roupa, libros, muebles e outros artículos.
Outras tendas libres celebran eventos para recaudar fondos e teñen que pagar o alquiler, o cal non sería un problema nunha sociedade completamente anarquista. As tendas libres son un importante recurso para a xente pobre, para quenes ou ben se lles nega un traballo por caprichos do libre mercado ou para quenes traballan en 1, 2 ou 3 empregos e aínda así non poden comprarlle roupa aos seus fillos. Un exemplo moderno do libre intercambio é o relativamente conocido e ordenado exitoso FreeCycle Network. FreeCycle é unha rede global formada originalmente por un grupo ambientalista sin fins de lucro que promove regalar cousas que, de outro modo, acabarían na basura. Contan con máis de 4 millóns de membros agrupados en 4.200 seccións locais estendidos a través de 50 países. Usando un sitio web para publicar artículos asexados ou elementos dispoñibles para regalar, as persoas fixeron circular unha enorme cantidade de roupa, móveis, xoguetes, obras de arte, ferramentas, bicicletas, coches e un sinnúmero de outros bens. Unha das reglas do FreeCycle é que todo ten que ser libre, non se troca nin se vende. FreeCycle non é unha organización de control centralizado nas seccións locais, constitúense baseadas nun modelo común e usan a páxina web baseadas no modelo. Sin embargo, xa que provén dun grupo liberal sin fins de lucro e que non posee aspiracións revolucionarias nin críticas ao capitalismo do Estado, podemos esperar que FreeCycle teña algúns problemas. De feito, a organización acepta o patrocinio corporativo dunha importante empresa de reciclaxe e a promociona no seu sitio web, e podería dicirse que os altos mandos da corporación frenaron a extensión da idea de FreeCycle ao atacar a varios grupos de membros ou sitio web que imitan estas iniciativas ou amenazándoos por infraccións de marca, ou tamén por colaborar con grupos notoriamente autoritarios de Yahoo para cerrar seccións locais por non adherirse ás reglas de organización sobre o logo e o linguaxe. Naturalmente, nunha sociedade anarquista non habería demandas por infracción de marca, ningún presidente co poder de tiranizar a unha rede mantida por millóns de persoas. Mentres tanto, FreeCycle demostra as economías de regalo poden funcionar incluso dentro das cansadas sociedades occidentais individualistas e pode tomar novas formas coa axuda de Internet. Que pasa coas persoas que non queren renunciar a un estilo de vida consumista? A pesar de que unha revolución anticapitalista podería crear novas relacións sociais e valores, así como cumprir os desexos de xente libre do mundo da publicidade, algunhas persoas probablemente todavía queiran manter un estilo de vida consumista, exixindo entretenimento electrónico, exóticos alimentos importados e outros luxos que lles ofrece o neocolonialismo na actualidade. Por a rutina do acto de ir de compras, sacar a billetera e adquirir desde un aparador de caoba a unha barra de chocolate, o capitalismo crea a ilusión de que os seres humanos naturalmente poseen a capacidade de adquisición de bens de luxo, que en realidade son producidos por esclavos en outro continente. Necesítase dunha grande infraestructura e de diversas institucións de goberno e do colonialismo para permitir este privilexio a uns poucos elexidos. Depois dunha revolución anarquista, os campos con traballo esclavo que actualmente producen gran parte do chocolate do mundo das madeiras tropicales xa non existirían. Se unha persoa ou grupo de persoas de ideas afíns quixeran rodearse a si mesmos cos bens de consumo que todavía anhelan, serían perfectamente libres de facelo. Sen embargo, se unha forza policial para facer que os demais asuman os costos ecolóxicos e laborais do seu estilo de vida, serían eles os que terían que obter os recursos, producir os bens e remediar calquera contaminación. Por suposto, poderían facer o proceso máis eficiente mediante a especialización de un ben de consumo. Por exemplo, un sindicato dos amantes de chocolate poden producir chocolate ecolóxico e, polo tanto, non dañarán os bens ecolóxicos comuns dos que o resto da sociedade depende. E cambiar por trueque algo dese chocolate, por exemplo, por equipos de videoentretenimento producido pola Unión aos adictos á televisión. Por que non? En última instancia, sen embargo, todo ese traballo e responsabilidade persoal non pode engranar coa mentalidade consumista. O resultado final sería un sindicato de produtores. Cando a xente ten que asumir a responsabilidade de todos os costos das súas propias accións, elimínase o illamento das consecuencias patolóxicas que se encontran na raíz dos caprichos da burguesía. Os resultados son desexos maduros sopesados cuidadosamente. Nas revolucións anarquistas e sociedades non capitalistas sin Estado, ao longo da historia, a xente usaba o que eles mesmos podían facer ou o comercializaban coas sociedades veciñas. Nas tomas de fábricas en Argentina, varias fábricas ocupadas comezaron a cotizar os seus produtos entre sí, o que permitiu aos traballadores o acceso a unha variedade de produtos manufacturados.
En moitos dos colectivos da Revolución Española de 1936 as comunidades decidiron en conxunto canto e que tipo de consumo se podía permitir mediante a sustitución dos salarios con vales canxeables por mercancías no depósito comunal. Todo o mundo tiña unha voz na determinación da cantidade dos distintos tipos de cupóns que unha persoa podía obter e, naturalmente, eran libres para comercializar os seus cupóns cos demais, polo que unha persoa que preferiría máis de unha cousa, por exemplo telas, podía conseguir máis ao comercializar os seus cupóns por algo que importara menos como os ovos. Polo tanto, non hai imposición ou uniformidade espartana como en algúns países comunistas. As persoas son libres de seguir o estilo de vida que queiran, pero só se son capaces de soportar personalmente os costos da mesma. Eles non son capaces de explotar a outras persoas, roubar os seus recursos ou envenenar as terras para conseguilo. Que pasa coa organización e construción de infraestructuras grandes e difusas? Moitos libros de historia occidentais afirman que o goberno centralizado levantouse pola necesidade de construir e manter grandes proxectos de infraestructura, especialmente de riego. Sen embargo, esta afirmación baséase no suposto de que as sociedades necesitan crecer, medrar, e que non poden optar por limitar a súa escala para evitar a centralización, un suposto que foi desacreditado moitas veces. Mentres os grandes proxectos de riego requiren certa cantidade de coordinación, a centralización é só unha forma de coordinación. Na India e África Oriental, as sociedades locais construíron redes de irrigación masiva que foron manexadas sin goberno nin centralización. Na rexión das colinas Taita, no que hoxe é Kenia, a xente creou complexos sistemas de riego que duraron centos de anos, incluso ata despois de que a práctica da agricultura colonial rematara. Os fogares compartían o mantenimento diario, cada un responsable da sección de infraestructura de rego máis cercana, que era a propiedade común. Outra costumbre reunía a xente periodicamente para grandes reparacións. Coñécese como man de obra arambí. Era unha forma de traballo colectivo con motivacións sociais similares ás tradicións en moitas outras sociedades descentralizadas. A xente das colinas de Taita aseguraban o seu xusto uso a través dunha serie de acordos sociais transmitidos por tradición que determinaban a cantidade de auga que cada fogar podía tomar. Quenes violaban estas prácticas eran sancionados ante o resto da comunidade. Cando os británicos colonizaron a rexión, asumiron que sabían máis que os locales e estableceron un novo sistema de rego, orientado, por suposto, á produción de cultivos comerciais, en base á súa experiencia en enxeñería e na potencia mecánica. Durante a sequía da década de 1960, o sistema británico fracasou estrepitosamente e moitos lugareños regresaron ao sistema de irrigación indíxena para alimentarse a sí mesmos. De acordo cun etnólogo, as obras de riego de África Oriental parecen ser as máis amplias e mellor xestionadas durante a época precolonial. Durante a Guerra Civil Española, os traballadores das fábricas ocupadas coordinaron unha total economía de guerra. Organizacións anarquistas que foran fundamentais no logro da revolución, como a CNT, a miúdo proporcionaban as bases para a nova sociedade. Sobre todo na cidade industrial de Barcelona, a CNT prestou a estructura para o funcionamento dunha economía controlada polos traballadores, unha tarefa para a que se estiveran preparando con anos de antelación. Cada fábrica organizouse elixindo os seus propios traballadores técnicos e administrativos. As fábricas da mesma industria en cada localidade organizáronse na federación local da súa industria en particular. Todas as federacións locais de cada localidade organizáronse nun Consello Económico Local, no que todos os centros de produción e servicios estuveran representados, e organizaron as federacións locais e os consellos en paralelo ás federacións nacionais de industria e federacións de economía nacional. O Congreso de Barcelona de todos os colectivos cataláns, o 28 de agosto de 1937, é un exemplo de actividades de coordinación e de toma de decisións. As fábricas de calzado colectivizadas necesitaban 2 millóns de pesetas de crédito debido a unha escaseza de cuero. Tiveron que reducir as horas en a que seguían pagando a todos os seus traballadores salarios a tempo completo. O Consello Económico estudou a situación e informou que non houbo excedentes de zapatos. O Congreso acordou conceder créditos para a compra de coiro e para modernizar as fábricas co fin de baixar os prezos dos zapatos. Máis tarde, o Consello Económico trazou os plans para construir unha fábrica de aluminio, o cal era necesario para o esforzo da guerra.
localizaran os materiais dispoñibles, aseguráronse da cooperación dos químicos, enxeñeiros e técnicos e decidiron reunir o diñeiro a través dos colectivos. O Congreso tamén decidiu mitigar o desemprego urbano mediante a elaboración dun plan cos traballadores agrícolas para que cultivar novas áreas coa axuda dos traballadores desempregados das cidades. En Valencia, a CNT organizou unha industria da naranxa con 270 comités en diferentes povos e cidades para o cultivo, compra, empaque e exportación. No proceso desfixéronse varios miles de intermediarios. En Laredo, a industria pesqueira foi colectivizada. Os traballadores expropiaron os barcos, eliminaron os intermediarios que se levaban todos os beneficios e utilizaron as ganancias para mellorar os barcos e outros equipos ou para pagarse a eles mesmos. A industria textil de Cataluña empregou 250.000 traballadores en decenas de fábricas. Durante a colectivización desfixéronse dos directores altamente remunerados, aumentaron os seus salarios un 15%, reduciron as súas horas semanais de 60 a 40, compraron maquinaria nova e elixiron comités de xestión. En Cataluña, os traballadores libertarios mostraron resultados impresionantes no movimento da complexa infraestructura da sociedade industrial que eles tomaran por relevo. Os traballadores que sempre foran responsables destes postos de traballo demostraron ser capaces de continuar e incluso mellorar os seus traballos en ausencia de xefes. Sen esperar ordes de nadie, os traballadores restauraron o servicio telefónico normal dentro de 3 días, despois de que os fortes enfrentamentos callejeros terminaron. Unha vez que este fundamental traballo de emerxencia foi terminado, unha reunión xeral de traballadores telefónicos decidiu colectivizar o sistema económico. Os traballadores votaron a favor de elevar os salarios dos membros peor pagados. O gas, a auga e os servicios de electricidade tamén foron colectivizados. A xestión colectiva da auga baixou as taxas en un 50% e aínda era capaz de aportar grandes cantidades de dinheiro para o comité de milicias antifascistas. Os traballadores ferroviarios colectivizaron os ferrocarriles e donde os técnicos nos ferrocarriles fuxiran foron seleccionados traballadores con experiencia como reemplazos. Os reemplazos demostraron ser adecuados a pesar da súa falta de educación formais, pois aprenderon a través da experiencia de traballar xunto cos técnicos en manter as liñas. Os traballadores municipais de transporte en Barcelona, 6.500 e un total de 7.000, eran membros do CNT. Aforraron moito diñeiro expulsando aos sobrepagados, directores e outras directivas innecesarias. Depois reduciron as súas horas a 40 horas por semana e elevaron os seus salarios cerca dun 60% para aqueles de ingresos máis baixos e un 10% para os de ingresos máis altos. E axudaron a toda a poboación mediante a reducción de tarifas e dando pases gratuitos aos escolares e aos feridos pola milicia. Eles repararon o equipo dañado nas calles, despegaron barricadas e botaron a andar o sistema de transportes de novo solo 5 días despois de cesar os combates en Barcelona, desplegando unha frota de 700 carros frente aos 600 que había antes da Revolución, pintados de color rojo e negro. En canto á súa organización, os diversos edificios coordinaron e organizaron o seu traballo en un sindicato industrial de todos os traballadores do transporte. Cada sección foi administrada por un enxeñeiro designado polo sindicato e o traballador delegado pola Asamblea Xeral. As delegacións das diferentes seccións coordinaban as operacións nun área determinada, mentres que as seccións reuníanse por separado para levar a cabo as súas propias operacións. As resolucións que afectaban aos traballadores en xeral facíanse en reunións xerais. Os enxeñeiros e técnicos, en lugar de comprender un grupo de élite, integráronse cos traballadores manuales. O enxeñeiro, por exemplo, non podía emprender un proxecto importante sen consultar aos outros traballadores, non só porque as responsabilidades debían de ser compartidas, senón tamén porque nos problemas prácticos os traballadores manuais adquiriron experiencia práctica que a menudo carecían os técnicos. O transporte público en Barcelona logrou tamén unha maior autosuficiencia. Antes da Revolución, o 2% dos suministros de mantemento eran entregados pola empresa privada e o resto tuvo que ser comprado e importado. Dentro dun ano despois da socialización, o 98% dos suministros para a súa reparación facíase nas tendas socializadas. O sindicato tamén proporcionaba servicios médicos gratuitos, incluindo clínicas e fogares de ancianos, para os traballadores e as súas familias. Para ben ou para mal, os revolucionarios españois tamén
experimentaron cos bancos campesiños, os bancos de traballo, os consellos de crédito e valores. A Federación de Colectividades Campesiñas de Levante comezou un banco organizado polo Sindicato de Traballadores Bancarios para axudar os agricultores a esbozar dende un amplio grupo de recursos sociais necesarios para certas infraestructuras ou recursos para tipos de agricultura intensiva. O Banco Central Obreiro de Barcelona trasladou crédito dende os colectivos máis prósperos aos colectivos socialmente útiles que necesitaban. As transaccións en efectivo mantúvenose ao mínimo e o crédito foi transferido como crédito. O Banco de Traballo tamén dispuxo de divisas e da importación e a compra de materias primas. Sempre que era posible, o pago fixose en produtos e non en diñeiro en efectivo. O banco non era unha empresa con fins sen lucro, senón que cobrara só o 1% de interés para sufragar os gastos. Diego Abad de Santillán, o economista anarquista, dixo en 1936: o crédito será unha función social e non unha especulación privada ou usura. O crédito baséase nas posibilidades económicas da sociedade e non nos intereses ou beneficios. O Consello de Crédito de Cambio será como un termómetro dos produtos e das necesidades do país. Neste experimento, o diñeiro funcionaba como símbolo de apoio social e non como símbolo de propiedade. Significaba que os recursos se transferían entre os sindicatos de produtores en lugar de facelo as inversións dos especuladores. Dentro dunha economía industrial complexa, tales bancos facían o intercambio e a produción máis eficiente, a pesar de que eles tamén teñían presente o riesgo de centralización ou a reparación do capital como unha forza social. Por outra parte, a produción eficiente e o intercambio como un valor debesen ser vistos como con sospeita, polo menos polas persoas interesadas na liberación. Hai unha serie de métodos que poderían impedir que tales institucións como os bancos de traballo faciliten o retorno do capitalismo, aínda que, por desgracia, o asalto do totalitarismo, tanto dos fascistas como dos comunistas, privaron aos anarquistas españois da posibilidade de desenvolvelos. Estes poden incluir a rotación e mezcla das tarefas para evitar a aparición dunha nova clase de xerentes, o desenvolvemento de estruturas fragmentadas que non poden ser controladas a nivel central ou nacional, a aprobación moito maior da descentralización e a maior simplicidade como sexa posible, e manter unha firme tradición de que os recursos e instrumentos comuns da riqueza social non están á venta. Pero sempre que o diñeiro sexa un feito central na existencia humana, un sinnúmero de actividades humanas verán ser reducidas a valores cuantitativos, e o valor poderá ser acumulado como poder, e polo tanto alienado da actividade que o creou. Dito de outro modo, pode convertirse en capital. Naturalmente, os anarquistas non están de acordo en como lograr un equilibrio entre a súa funcionalidade e perfección, ou como de profundo cortar para acabar co capitalismo, pero estudiando todas as posibilidades, incluídas aquelas que poderían condenarnos ao fracaso ou aínda peor, só pode axudar. Como funcionarán as cidades? Moitas persoas creen que unha sociedade anarquista podería funcionar en teoría, pero o mundo moderno contén demasiados obstáculos que impiden unha liberación total. As grandes cidades son os bloques máis importantes cos que supostamente tropezaríamos. As cidades industriais capitalistas son supostamente unha maraña burocrática avanzando únicamente gracias ás autoridades. Sen embargo, o mantemento dunha grande cidade non é tan desconcertante como nos queren facer creer. Algunhas das cidades máis grandes do mundo compóñense en gran parte da autoorganización dos barrios estendéndose por millas. A súa calidade de vida deixa moito que desear, pero eles mostran que as cidades en ausencia de expertos simplemente non colapsarían. Os anarquistas teñen certa experiencia no mantenimento de grandes cidades. A solución parece estar en manter aos traballadores facéndose cargo da organización da infraestructura da que son responsables, e nos barrios formando asambleas, de maneira que casi todas as demais decisións se poden facer a nivel local onde todos poden participar. É probable que unha revolución anarquista estuvera acompañada por un proceso de desorganización no que as cidades se reducirían a tamaños máis manexables. Moitas persoas probablemente volverán á terra mentras a agricultura industrial se reduce ou cesa, para ser reemplazada por agricultura sostible ou permacultura, que pode apoiar a unha maior densidade de poboación nas zonas rurais. Neste período, podería ser necesario facer novos arreglos sociais apuradamente, pero non sería a primeira vez que os anarquistas construíron un pobo ou cidade dende cero.
En maio de 2003, mentras os enviados dos principais 8 gobernos do mundo se preparaban para a cumbre do G8 en Evian, Francia, o movemento anticapitalista establecía unha serie de aldeas conectadas para servir como asentamento de protesta e un exemplo de vida colectiva anticapitalista, os cais tomaron o nombre de Ba'ath, Village Alternative Anticapitalist et Antiguerres. Durante a duración da movilización, miles de persoas viviron nestes povos, organizaron alimentos, vivenda, cuidado de nenos, foros de debate, medios de comunicación, servizos legais e tomaron decisións en comunidade. O proxecto foi considerado ampliamente como un éxito. O Ba'ath tamén mostrou unha dualidade organizativa suxerida anteriormente. Barrios específicos, cada un con menos de 200 persoas organizados en torno a unha cociña comunitaria, mentres eran organizados servicios ao longo de toda a aldea. Espazos colectivos interbarriales, como espacio xurídico e médico, por os mesmos involucrados na prestación destes servizos. Esta experiencia repetiuse durante o 2005 nas movilizacións contra o G8 en Escocia e o 2007 nas movilizacións no norte de Alemania, cando cerca de 6.000 persoas viviron xuntas no Camp Redelich. Estes povos de protesta tiñan precedentes no movemento alemán antinuclear da xeración anterior, cando o Estado quería construir un enorme complexo de almacenamento de residuos nucleares Goldleben. En 1977 os agricultores locales comezaron a protestar. En maio de 1980, 5.000 persoas establecen un campamento no sitio, construindo unha pequena cidade con árboles cortados para construíla, chamando ao seu novo fogar a República Libre de Wendland. Eles emitiron os seus propios pasaportes, crearon shows de radio ilegales e permitiron periódicos e sostuveron debates comuns para decidir como manexar o campamento e como responder á agresión da policía. A xente compartía a comida e sacou o diñeiro da súa vida diaria. Un mes máis tarde, 8.000 policías asaltaron aos manifestantes que se decidiran resistir sin violencia. Eles foron brutalmente golpeados e erradicados. As manifestacións posteriores do movemento antinuclear estiveron menos inclinadas ao pacifismo. En Inglaterra, un festival anual de viaxeiros e hippies que converxeron en Stonehenge para celebrar o solsticio de verán convertiuse na principal zona autónoma contracultural e un experimento na anarquía colectiva. A partir do 1972, o Stonehenge Free Festival foi unha reunión que se prolongou durante o mes de xuño ata o solsticio. Máis que un festival de música, tratábase dun espacio non xerárquico para a creación de música e arte e de novas relacións, así como para a exploración espiritual e psicodélica. Converteuse nun ritual esencial e un evento social na crecente cultura viaxeira inglesa. No 1984 atraeu a 30.000 participantes que crearon un pobo autoorganizado polo mes. En palabras de un dos participantes, foi anarquía e funcionou. O réxime de Thatcher viu isto como unha amenaza. En 1985 prohibiuse a 14ª edición do Stonehenge Free Festival, atacando brutalmente as moitos centos de persoas que foron a ubicarse nun asalto conhecido como a Batalla de Bienenfeld. Estes exemplos de campos improvisados non son tan marxinales como podería parecer en un primeiro momento. Centos de millóns de persoas en todo o mundo viven en cidades informalmente organizadas, a veces chamadas barrios ou favelas, que son autoorganizadas, autocreadas e autosostibles. Os problemas sociais plantexados por estes barrios son moi complexos. Millóns de agricultores vense obrigados a abandonar as súas terras cada ano e teñen que mudarse ás cidades, onde as barriadas periféricas son o único lugar onde pode darse o luxo de establecerse. Pero moita xente tamén se move á cidade de forma voluntaria para escapar das zonas rurales culturalmente máis ríxidas, para construir unha nova vida. Moitos barrios están plagados de problemas de saúde causados pola falta de acceso a auga potable, atención médica e nutrición. Sen embargo, moitos destes problemas son propios do capitalismo e non da estrutura das favelas, mentres que os habitantes suelen ser enxeniosos en valerse por si mesmo a pesar da limitación artificial dos recursos. A electricidade e a auga privatizadas son xeralmente moi costosas e incluso onde estas utilidades son públicas, a miúdo néganse a proporcionar o acceso aos asentamentos informais. Os habitantes destes asentamentos solucionan este problema mediante a construción dos seus propios pozos e roubando a electricidade.
A atención médica é altamente profesionalizada nas sociedades capitalistas e distribúese a cambio de diñeiro e non en función das necesidades e, en consecuencia, rara vez hai médicos cunha formación completa en estes asentamentos. Sen embargo, a medicina popular e os sanadores están presentes a miúdo están dispoñibles baixo unha base de axuda mutua. O acceso aos alimentos é tamén artificialmente limitado debido a que a horticultura a pequena escala para o consumo local foi sustituída pola grande produción de cultivos comerciales, privando ás persoas en todo o sur do globo das diversas e asequibles fontes de alimentos locais. Este problema agravase en épocas de fame, xa que a axuda alimentaria dos Estados Unidos asociada con estrategias económicas e militares compónse máis de importacións que de subsidios á produción local. Sen embargo, dentro dos asentamentos, os alimentos dispoñibles son frecuentemente compartidos e non se negocian. Un antropólogo estima que un asentamento informal en Ghana a xente regalou case un tercio de todos os recursos. Isto ten moito sentido. A policía rara vez ten control das favelas e obrigadamente algunha forza armada requírese para manter unha distribución desigual dos recursos. En outras palabras, os que acaparan os recursos tenden a ser roubados. Con poucos recursos, poucas seguridades en garantías dos dereitos de propiedade, as persoas poden vivir mellor regalando unha grande parte de todos os recursos que encontran. A entrega de regalos incrementa o seu patrimonio social, as amizades e outros tipos de relacións crean unha rede de seguridade que non pode ser roubada. Ademais da axuda mutua, os obxectivos anarquistas da descentralización, a asociación voluntaria, o exercer a produción en lugar da profesionalización de habilidades e servicios e a democracia directa son os principios rectores en moitas favelas. Tamén é importante señalar que nunha época de crecente devastación ambiental, estes barrios consumen só unha fracción mínima respecto ao porcentaxe dos recursos consumidos por habitantes formais da cidade e dos suburbios. Algúns incluso poden ter unha huella ecolóxica negativa, que reciclan máis recursos dos que xeneran. En un mundo sin capitalismo, os asentamentos informais teñen o potencial de ser lugares moito máis saudables. Aínda hoxe, eles desminten os mitos do capitalismo de que as cidades só poden ser sostidas por expertos e organizadores centrais e que as persoas só podemos vivir cos niveles de poboación actual, só si continuamos rendíndolles as nosas vidas ao control das autoridades. Un exemplo inspirador dunha cidade informal é o Alto, Bolivia. O Alto séntase no altiplano da meseta que domina a capital, A Paz. Unhas poucas décadas atrás, o Alto era unha cidade pequena, pero dende que os cambios económicos mundiais causaron o cerro das minas e das pequenas granxas, un gran número de xente viu aquí. Non poderon residir en La Paz, construíron asentamentos na meseta cambiando o pobo por unha área urbana con 850.000 residentes. O 70% da xente que ten traballo aquí foi a súa vida a través de empresas familiares na economía informal. O uso da terra non está regulado e o Estado proporciona pouca ou ningunha infraestructura. A maioría dos barrios non contan con calles pavimentadas, servicio de recolección de basura ou agua potable. O 75% da poboación carece de servicios básicos de saúde e o 40% é iletrada. Ante esta situación, os residentes da cidade informal levaron a súa autoorganización a un seguinte paso, mediante a creación de consellos ou xuntas de barrio. A primeira vez que se fixeron xuntas no Alto remontase aos anos 50. En 1979 estas xuntas comezaronse a coordinar a través dunha nova organización, a Federación de Xuntas Vecinais, FEJUVE. Agora hai cerca de 600 xuntas no Alto. As xuntas permiten aos veciños reunir recursos para crear e mantener a infraestructura necesaria como escolas, parques e servicios públicos básicos. Tamén mediar os conflictos e de impoñer sancións nos pasos de conflicto e dano social. A FEJUVE ten un pozo de recursos das xuntas para coordinar as protestas e bloqueos e constituir aos habitantes de favelas como unha forza social. Nos primeiros 5 anos do novo milenio, a FEJUVE tomou un papel principal no establecemento de dunha universidade pública no Alto, o bloqueo de novos impostos municipais e desprivatizando os servicios da auga. A FEJUVE tamén xogou un papel decisivo no movemento popular que obligou ao goberno a nacionalizar os recursos de gas natural.
Cada xunta xeral contén polo menos 200 persoas e reúnese cada mes tomando decisións xerais a través da discusión pública e o consenso. Eles tamén elixen un comité que se reúne con máis frecuencia e que ten unha función administrativa. Os líderes de partidos políticos, os comerciantes, os especuladores de bens raíces e aqueles que colaboraron coa dictadura non se lles permite ser delegados do comité. Máis homes que mulleres séntanse en estes comités. Sin embargo, un grande porcentaxe de mulleres asumen funcións de liderazgo na FEJUVE, máis que en outras organizacións bolivianas populares. Paralela á organización dos consellos de barrio é a organización da infraestructura e actividade económica nas unións ou sindicatos. Os vendedores ambulantes e traballadores do transporte, por exemplo, autoorganízanse nos seus propios sindicatos. Tanto as xuntas veciñais e os seus contrapartes na economía informal siguen o modelo de organización comunitaria tradicional das comunidades indígenas rurales, AILU, en términos de territorialidade, estrutura e principios organizativos. Tamén reflexan as tradicións dos sindicatos mineiros radicales, que durante décadas levou ao movemento obreiro militante de Bolivia. Fusionando estas experiencias, os inmigrantes del Alto reproduciron, trasplantaron e adaptaron as súas comunidades de orixen para facilitar a supervivencia nun entorno urbano hostil. A través das xuntas de veciños, o Alto desenvolveuse como unha cidade autoconstruída a cargo dunha rede de microgobernos independentes do Estado. Na visión de Raúl Civechi, a organización autónoma do traballo no sector informal baseada na productividade e nos lazos familiares, en lugar de xerarquía xefe-traballador, reforza esta sensación de empoderamento. Os cidadáns poden autoxestionarse e controlar o seu propio ambiente. As redes horizontais, sin o liderazgo tradicional, tamén xogan un importante papel complementario destas estruturas formales, tanto na organización da vida cotidiana como na coordinación de protestas, bloqueos e na loita contra o Estado. Agora que Bolivia ten un presidente indígena e un goberno progresista dirixido por EMAIS, o movemento cara ao socialismo, a FEJUVE enfréntase ao peligro da incorporación e a neutralización que normalmente neutraliza os movementos horizontais sin obxectivos e medios explícitamente antiestatais. Sen embargo, mentras apoian as intervencións de Evo Morales na política neoliberal, a partir deste escrito, a FEJUVE sigue sendo crítica do MAIS e do goberno. Queda por ver hasta que punto serán neutralizados. En Sudáfrica hai moitos outros exemplos de asentamentos urbanos informais que se organizan a si mesmos para crear unha vida mellor e loitar contra o capitalismo. Os movementos particulares destes habitantes no sur de África, a miúdo, nacen de momentos de resistencia violenta que se alargan en duración grazas a aquelas persoas que se reúnen nas calles para evitar un desaloxo ou cortes de agua, e os que continúan cumplindo co fin de crear estruturas para o coidado hogareño de enfermos, a guardia contra incendios, patrullas de seguridade, servicios funerarios, educación, xardíns colectivos de costura, distribución de alimentos, etc. Este foi o caso co movemento de Abali Base Mhondo, que xurdiu no 2005 a partir dun bloqueo de camiños co fin de deter o desaloxo dos asentamentos que buscaban dar paso ao desenvolvemento na preparación para a Copa do Mundo de 2010. O asentamento Symphony Way de Cidade do Cabo é unha comunidade ocupada de 127 familias que foron desaloxadas pola forza das súas anteriores casas polo goberno, que está tratando de alcanzar o seu obxectivo para o 2020 de erradicar a todos os asentamentos baixo o eslogan Millennium Development Goals. O goberno reubicou a algúns dos desaloxados nun campamento de carpas rodeadas por guardias armados e alambre de púas, e o resto nas zonas de reubicación transitoria, descritas por un residente como un lugar perdido no inferno, onde é moi frecuente a delincuencia e a violación de nenos. Negándose a denunciar que sumamente pouco confiables partidos políticos ou irse a vivir en calquera dos soitos infernales oficialmente previstos, as familias da Symphony Way decidiron ocupar ilegalmente un área ao longo dun camiño para establecer a súa comunidade. Eles organizaron a súa comunidade con asambleas de masas, nas que todos participan, así como tamén destaca un alto grado de iniciativa individual. Por exemplo, Raise, unha enfermeira que vive na Symphony Way, fai de profesora voluntaria
no centro da comunidade, axuda a organizar un equipo de netball de nenas, o equipo de fútbol de nenos, unha banda de tambores os días de campo dos nenos durante as vacacións asisten partos. Os nenos son moi importantes en todos os asentamentos e eles teñen o seu propio comité para discutir os problemas aos que se enfrentan. No comité resolvemos nosos problemas diarios, cando os nenos se pelean ou o que sexa. Reunímonos e falamos. Hai nenos de outros asentamentos non só deste, explica un membro da comisión. A comunidade é multirracial, multirrelixiosa, incluindo rastafaris, musulmáns e cristianos que traballan xuntos para fomentar unha cultura de respeto entre diferentes grupos. O complexo dispón de unha guardia nocturna para desalentar o crime e vixilar posibles incendios. Os residentes dirixiron a un anarquista ruso visitante que se sentían moito máis seguros na súa comunidade que en un dos campos que ofrece o goberno, onde o crime vai en aumento, porque en Symphony Way a comunidade traballa xunta para protexerse a si mesma. Cando alguén está en problemas, todo o mundo está aquí, explicou Reis. O sentido da comunidade é unha razón pola que os ocupantes ilegales non queren pasar a un campamento do goberno, a pesar da amenaza da violencia policial, e aínda que o campamento do goberno proporciona existe alimento e auga de forma gratuita. A comunidade é forte e nós a facemos forte, vivindo e traballando xuntos, pero non nos conocíamos entre nós cando chegamos aquí. Este ano e medio fixonos a todos unha grande familia. Hai miles de exemplos de persoas creando cidades, vivindo en altas densidades poboacionais e satisfacendo as súas necesidades básicas con escasos recursos gracias á axuda mutua e a acción directa. Pero, que pasa co resto do cuadro? Como poden as cidades densamente poboadas alimentarse por si mesmos sen someter ou explotar ao campo dos alrededores? Pode ser que a subxugación das zonas rurales a mans das cidades xogase un papel na aparición do Estado fai miles de anos atrás, pero as cidades non teñen que ser tan insostibles como son agora. O anarquista do siglo XIX Kropotkin escribeu acerca de un fenómeno que suxire interesantes posibilidades para as cidades anarquistas. Horticultores urbanos en París e os seus arredores máis inmediatos suministraron a maioría das verduras da cidade a través da agricultura intensiva co apoio do abundante estercol da cidade, así como dos produtos industriais, tales como o vidrio para invernadeiros, que era demasiado costoso para os agricultores nas zonas rurais. Estes granxeiros suburbanos vivían o suficientemente cerca da cidade que podían vir cada semana a vender os seus produtos no mercado. O desenvolvemento espontáneo deste sistema de agricultura foi unha das inspiracións de Kropotkin para escribir sobre as cidades anarquistas. En Cuba, a agricultura industrial centralizada colapsou despois da caída do bloque soviético, que fora o principal proveedor de petróleo e maquinaria de Cuba. O endurecemento posterior do embargo de Estados Unidos só agravou a situación. O cubano promedio perdeu 9 kilos de peso. Rapidamente, gran parte do país pasou a pequena agricultura urbana intensiva. A partir de 2005, a metade da produción fresca consumida polos 2 millóns de habitantes de La Habana foi producida por cerca de 22.000 agricultores urbanos na mesma cidade. O exemplo parisino registrado por Kropotkin mostra que estes cambios tamén poden ocurrir sen a guía estatal. Que ocurrirá coa sequía, a fame ou outro tipo de catástrofes? Os gobernos exercen un control adicional a través de poderes de emerxencia, coa premisa de que en casos de emerxencia é necesaria unha maior centralización. Polo contrario, as estruturas centralizadas son menos áxiles para responder a situacións caóticas. Os estudios mostran que, despois dos desastres naturais, a maior parte dos rescates levanse a cabo por persoas comúns, non por aspectos gubernamentais ou por profesionais en traballos humanitarios. Hai máis axuda humanitaria ofrecida polas persoas que polos gobernos. A axuda do goberno a menudo facilita a axenda política como o apoio aos seus aliados políticos en contra dos seus opositores, difundindo alimentos modificados xenéticamente, socavando a agricultura local con embríos de grandes cargamentos de alimentos gratis que son rapidamente sustituídos por importacións comerciais que monopolizan o mercado. Polo demais, unha parte importante do comercio internacional de armas disfrázase nos envíos de axuda do goberno.
É posible que a xente estuvese mellor nas catástrofes sen os gobernos. Tamén é posible desenvolver alternativas eficaces á asistencia gubernamental baseada no principio de solidaridade. Se unha comunidade anarquista é golpeada por unha catástrofe, pode contar coa axuda das demais, mentres que unha catástrofe no contexto capitalista é unha ocasión de que surdan formas de axuda políticamente motivadas, se é que non xude oportunismo total. Os anarquistas dan asistencia gratuitamente, coa garantía de que serán correspondidos cando o necesiten. Na España de 1936 é novamente un bon exemplo. En Mas de las Matas, como en outras partes, o Comité Cotonal Distrito levaba á conta a escasez, os excedentes e as disposicións para a distribución uniforme. Parte do seu traballo era asegurarse de que todos os colectivos foran atendidos no caso dun desastre natural. Por exemplo, este ano, os principais cultivos de Mas das Matas, Seno e a Xinebrosa, foron destruídos polo granizo. O réximen capitalista, como os desastres naturais, causou interminables privatizacións, deudas, embargos e incluso emigración de algúns traballadores durante varios anos. Sen embargo, no réxime de solidaridade libertaria, estas dificultades foron superadas polos esforzos de todo o distrito, provisións, semillas, etc. Todo o necesario para reparar o dano foi suministrado nun espírito de irmandade e solidaridade, sen condicións, sen contraer deudas. A revolución creou unha nova civilización. O anarquismo é unha das poucas ideas revolucionarias que non require a modernización. As sociedades anarquistas son libres de organizarse en calquera nivel tecnolóxico sostible. Isto significa que as sociedades actuais de cazadores-recolectores ou grupos de persoas que optan pola adopción deste estilo de vida poden practicar esta forma de subsistencia máis eficiente e ecolóxica, a máis propicia para un ecosistema resistente, que sexa menos vulnerable aos desastres naturais. Satisfacer as nosas necesidades sin levar a conta. O capitalismo produceu algúns aparatos incribles, pero os militares e a policía case sempre son os primeiros en utilizar as novas tecnoloxías e con frecuencia as persoas máis ricas son os únicos que se benefician delas. O capitalismo produciu unha riqueza insospeitada, pero que se acumula por parásitos que non a producen e que dominan aos esclavos e os traballadores asalariados, que a crearon. A competencia pode parecer un principio útil para o fomento da eficiencia, pero eficiencia con que propósito? Por debaixo da mitoloxía que creou o capitalismo non é en realidade un sistema competitivo. Os traballadores están divididos e xogan uns contra outros, mentres que a elite coopera para manter o seu sostenimento. Os ricos podes competir polas grandes rebanadas da torta, pero regularmente toman as armas en conxunto para asegurar que cada día a torta sexa metida nun forno e levada á súa mesa. Cando o capitalismo era todavía un fenómeno novo, podíase describir con maior honestidade sin confundirse polas décadas de propaganda acerca das súas supostas virtudes. Abraham Lincoln, casi como un anarquista, puido ver con suficiente claridade que os capitalistas en xeral actúan en armonía e concertados para desplumar as persoas. O capitalismo fracasou horriblemente en satisfacer as necesidades das persoas, en organizar unha distribución xusta dos bens. En todo o mundo, millóns morren a causa de enfermidades curables, porque non poden pagar a medicina que os salve, e a xente morre de fame mentre os seus países exportan cultivos a cambio de efectivo. Baixo o capitalismo todo está en venta. A cultura é unha mercancía que pode ser manipulada para vender roupa interior ou crema para a pel. A natureza é un recurso para ser exprimido e destruído con fins de lucro. A xente ten que vender o seu tempo e enerxía á clase dominante co fin de comprar de volta unha fracción do que produce. Este é un sistema profundamente enraizado, que dá forma aos nosos valores e relacións e que desafía a maioría dos intentos por abolirlo. As revolucións socialistas na URSS e China non foron suficientemente profundas. Como nunca aboliron totalmente o capitalismo, este reapareceu máis forte que antes. Moitos dos intentos anarquistas non se profundizaron o suficiente. O ben o capitalismo pode rexurdir destes experimentos se os gobernos hostiles non aplastan en primeiro lugar. O poder e a alienación deben ser perseguidos hasta as súas raíces. Non é suficiente para os traballadores ser doños das súas fábricas de forma colectiva se están controlados por administradores e o traballo sigue reducindo a simples máquinas. A alienación non é simplemente a ausencia de propiedade legal dos medios e os frutos de produción. É a falta de control sobre a relación co mundo. Que a propiedade dunha fábrica sexa de todos os traballadores non ten sentido se esta segue administrada por outros no seu nome. Os traballadores deben organizar e controlar eles mesmos a fábrica directamente.
e aínda controlan a fábrica directamente, a alienación persiste sobre as relacións económicas máis amplias. A propia fábrica dicta a forma das súas actividades laborales. Pode unha persoa ser verdadeiramente libre traballando en unha liña de montaxe onde se nega a creatividade e é tratada como unha máquina? A forma de traballo debe ser cambiada de maneira que as persoas poden perseguir as habilidades e actividades que lles alegren. A separación do traballo das outras actividades humanas é unha das raíces da alienación. A produción convírtese nunha especie de obsesión que xustifica a explotación das persoas ou a destrucción do medio ambiente, polo ben da eficiencia. Se vemos a felicidade como unha necesidade humana non menos importante que os alimentos ou a roupa, entón a división entre traballo productivo e improductivo e entre traballo e xogo desvanécese. O movemento Ocupa en Barcelona e as economías de regalo de moitas sociedades indígenas proporcionan exemplos onde se fusionan traballo e xogo. Nunha sociedade libre, o intercambio non é máis que unha garantía simbólica de que todo o mundo está contribuindo aos recursos comuns. A xente non acumula recursos ou se aproveita dos demais porque teñen que dar para recibir, pero o intercambio pode presentar problemas ao conectar con un valor cuantitativo a cada obxecto experiencia, polo que despoxa dos seus valores obxectivos. Donde unha vez un cono de helado valía Donde unha vez un cono de helado valía 10 deliciosos minutos para chuparse os dedos ao sol e un libro valía varias tardes de diversión e reflexión e posiblemente incluso un cambio de visión respecto da vida, despois estes produtos evalúanse de acordo co réxime de intercambio. Un cono de helado vale unha cuarta parte de un libro. Logo, para facer o intercambio máis eficiente, consecuentemente fíxese o valor cuantitativo como inherente, máis que como comparativo. Un cono de helado vale unha unidade monetaria e un libro 4 unidades. O valor monetario reemplaza o valor subxetivo do obxecto, o placer que a xente encontra en eles. Por un lado, as persoas e os seus desexos sácanse da ecuación, mentres que, por outro lado, todos os valores, o placer, a utilidade e a inspiración son absorbidos por un valor cuantitativo, e o diñeiro en sí mismo convírtese en un símbolo para todos os outros valores. En efecto, a posesión de diñeiro vén de simbolizar o acceso ao placer ou ao cumprimento dun desexo, pero o diñeiro, mediante a fixación de un valor cuantitativo, rouba aos obxectos a sensación de plenitude que pode traer porque os seres humanos non poden experimentar o valor cuantitativo abstracto. Ao comer un helado, o placer está no acto, pero ao comprar un produto, o placer está en compralo, o momento máxico no que un valor abstracto se transforma nun ben tanxible. O diñeiro exerce unha poderosa influencia sobre as nocións de valor que o consumo en sí é sempre decepcionante. Unha vez que a mercancía se compra, perde o seu valor especialmente para a xente que dá prioridade ao valor abstracto sobre o valor subxetivo. Por outra parte, comprando ou perdes diñeiro e o total de tendencias ou de valor simbólico disminúe, e dai o sentimento persistente da culpa que acompaña a gastar diñeiro. Ademais da alienación, o intercambio crea poder sobre. Se unha persoa acumula máis valor cuantitativo, acumulará o dereito a unha maior parte dos recursos da comunidade. Os sistemas de intercambio de moneda, como a rede de troque en Argentina ou o sistema de cupóns para compra de bens en algunhas partes da España anarquista, baséanse nas costumes e mecanismos sociais para evitar o resurximento do capitalismo. Por exemplo, unha economía de regalo podería funcionar a nivel local con cambio utilizado só para o comercio regional. As persoas poderían deliberadamente crear ambientes de traballo que fomentaran o desenvolvemento persoal, a creatividade, a diversión e a autoorganización, mentres que as federacións descentralizadas destes lugares de traballo poderían adxudicar a outros os cupóns dos bens que eles producen, polo que cada persoa tería un acceso á riqueza creada por todos. Pero é un desafío que vale a pena acabar por completo co intercambio e a moneda. Dentro das tendas libres ou free cycle, a garantía simbólica proporcionada polo intercambio ou trueque é innecesaria.
A seguridade de que todo o mundo contribuirá aos manantiales da riqueza común dende a cultura dos propios espacios. Como participante, ti expresas o desexo de dar e recibir, e a túa inclusión no espacio social incrementas a medida que levas a cabo estas dúas actividades. En tales contextos, dar agrada a unha persoa tanto como recibir. O mundo é abundante como para satisfacer as necesidades de todos. A escaseza é unha ilusión peligrosa que funciona como unha profecía autocumplida. Unha vez que a xente deixa de dar e empeza a acumular, disminúe a riqueza colectiva. Se superamos o medo á escaseza, a escaseza desaparece por si mesma. Os recursos comuns serán abundantes se todo o mundo comparte e contribúe, ou incluso se a maioría da xente o fai. A xente gusta de estar activa para crear e mellorar as cousas. Se a xente ten garantizado o acceso aos recursos comuns e está a salvo da pobreza e da escravitude asalariada, crearán un montón de cousas necesarias e que lles den placer, así como infraestructura para realizar e distribuir estas cousas.